días a todos, benvidos a este seminario, benvidos a esta acción, benvidos a este día que empezamos un seminario de patrimonio cultural, un evento que acredita a Caurel dentro do Ano Europeo do Patrimonio Cultural. Métenos na Europa que sempre nos facemos referencia, pois este acto, este seminario, formalmente incluye a Caurel no Ano Europeo do Patrimonio Cultural. Como moitos coñeceredes, o meu nome é José Manuel Blanco, somos un dos organizadores, e o organizador principal é Antonio Rigueiro, director da Estación Científica, catedrático da Universidade, que hoxe temos que disculpalo porque lle foi imposible estar hoxe con nós. Acompañarámonos, se non é posible, a partir da tarde, e mañá estará seguramente con todos nós. Acompáñame na mesa Javier Rodríguez, o secretario do curso. Javier é enxeñeiro superior de Montes, é unha persona concienzuda, ordenada e fundamental para que este seminario saíra adiante. Acompáñame Uxío Novo, será o primeiro ponente, moitos conocédelo. Que dicir de Uxío? Uxío, como todos, é fillo dun pai e dunha nai, de Uxío Novoneira e de Elba Rei, como todos nós, pero eso é unha circunstancia que para o momento que estamos é moi importante. Pero non abonda, non é condición única, porque Uxío Novo é un novo Uxío. Uxío Novo Rei é licenciado en Ciencias Políticas, é consultor internacional en temas de cultura e organización de eventos, e aquí en Caurel é o xerente e o director da Fundación Uxío Novoneira. Uxío ten unha forza herdada e adquirida. Uxío é apabullante. Verano. O seu discurso é limpo. É tan limpo e apabullante que lle recomendaría que nunca o inviten para que os presente. Porque calquer cousa que digan despois de que fale Uxío quedará tapada pola súa cortina verbal. A nova mocidade, un poema de Uxío Novoneira de 1966, comezaba: a gallopa, cabalo novo. A gallopa, Uxío. Gracias. Bos días. É un placer estar aquí. O primeiro, darlle as gracias a Blanco, que é o grande facedor deste curso, tamén a Javier, o secretario, a Estación Científica, a todos vos por vir a primeira hora aquí a escoitar algo. É moi difícil para min falar, inda que teño a costume de falar en público, é moi difícil para min falar para os courelaos e para os courelás, porque sodes todos conocidos e amigos e veciños e veciñas, e entón non perdese a distancia do lobo que me ensinaron na casa. É moi interesante o seminario que deseñou Balín xusto nun ano como este, porque inda que o Courel, todos os que estamos aquí, a grande maioría sabemos que un tesouro grande, cada vez máis lonxe de aquí e da nosa redonda, que vai ata Vilafranca e Ponferrada por un lado e ata Santiago, do Courel a Compostela polo outro. Saben que o Courel é o mesmo que para os alemáns a Selva Negra de Heidegger, o mesmo que o Dublín do escritor James Joyce, o mesmo que tantos lugares. O Courel é unha conurbación de patrimonios culturais e naturais grandísima, que decía a miña avoa, que era das Pontes. Nun ano como este, nun ano no que case que por fin as institucións europeas que quedan tan lonxanas ali en Bruselas, onde eu puiden vivir e sei que viven dentro dunha burbulla, coñecendo as demais cousas por fotos e por informacións, deronse conta de que había un grande valor que non ten o resto do mundo, que era unha grande concentración de patrimonio cultural en toda Europa, e que nos fai
moi competitivos, como despois falarei, no nivel de turismo, pero que simplemente, ademais do patrimonio natural que é excepcional en case todos os lugares do mundo, resulta que na Europa, non só nas cidades, non só en Roma, en París, en Londres, en Barcelona, en Madrid, temos un grandísimo patrimonio cultural. É o noso gran valor engadido para competir a nivel mundial, porque traballar, todos temos dous brazos e dúas pernas. Invitoume Blanco a que falara do patrimonio literario dentro do patrimonio cultural que celebramos. O patrimonio literario é unha cousa moi especial, porque o patrimonio literario existe en todos os territorios. En todos os territorios onde hai creadores que utilizan a palabra escrita ou falada. É como patrimonio gastronómico, que tamén existe en todos os lugares, inda que máis cuidado nos povos como nós, pobres, do sul de Europa, porque a xente que mellor trata a súa alimentación son os labregos, que a grande cultura que tivemos nos últimos 2000 anos, hexemónica, en todo o mundo coñecido, principalmente na Europa, hexemónica durante 2000 anos e que solamente entrou en crise a partir dos anos 50 do século pasado. E nela se fixeron todas as culturas e todas as linguas. Entonces estes dous patrimonios conurban e ultrapasan a todos os demais. A sorte que temos no Courel é que estes dous patrimonios, e en especial o literario, que é o que me toca falar a min, baséanse nun patrimonio riquísimo, que é o patrimonio cultural que temos os courelaos entendidos como vos pan courelaos, non só ata Folgoso, sino ata o Incio, e os Sudrios e as terras de Quiroga, e tamén ata casi as zonas de Sarria e Becerrea, porque cubrir unha cousa moi grande que vai ata a Chaira de Ponferrada e Vilafranca, xunto cos Áncares. Entrarei a falar, espero non ser demasiado denso. Estas son as definicións que dan os manuais de patrimonio literario. Dice que é un dos elementos constituintes das identidades dunha comunidade, dun territorio, dun país. E... ai, que non vedes. Apaga, que é máis ou menos... dun país. Entonces, simplemente os escritores, as escritoras, os poetas, as poetas non só son deles mesmos, son parte dunha comunidade e, ademais, como decía meu pai, son alimentados e desmentidos por ela, están totalmente secuestrados por ela e simplemente poden interpretar o que eles viviron. Entonces constitúen simplemente unha interpretación de identidade. Meu pai decía que ele era un actualizador do pasado e tamén un gardador, e decía que a súa función era recoller, gardar e doar, pero que non era unha función del como courelao ou como membro da Casa da Fonte, era unha función que tiñan que ter todos os poetas. O patrimonio literario, como elemento de identidade, é a memoria dun lugar, é a memoria dos espacios creados, que xa existen, a Devesa da Rogueira, a Casa da Fonte, Parada do Courel, Seoane, a Festa de Meiraos, Folgoso, xa existían antes de existir meu pai. Simplemente meu pai tentou interpretar os seus eidos íntimos. Os eidos de meu pai son os espazos íntimos, pero non só para meu pai. Os eidos é calquer lugar fondamente vivido, a casa dun, as súas leiras, todo o que é traballado. Non é unha paisaxe morta, é unha cousa traballada cas maus. Unha das cousas que sempre falamos Blanco e máis eu é que o Courel non é unha paisaxe, como dicen, tan bela para os que son de fora. Meu pai decía que ele non facía poesía paisaxista, eso fan os cidadáns cando van a un sitio extraño. Meu pai facía poesía da súa terra e non era paisaxista, tanto que decía que hasta se pechaba os ollos a masticaba. A personalización de territorios mediante libros, autores e diferentes intervencións literarias non é unha cousa que se nos ocurrira a nós no Courel, ni se lle ocurriu a xente como Ángel Fole de visitar, como nese libro que tedes aí, o Terra Brava a partir do Incio, senón que ultrapasa os territorios de toda Europa. Xa falei de James Joyce, pero tamén podedes encontrar escritores que
trasladan toda a sabiduría e todo o patrimonio cultural amplo dos seus territorios. Inda antonte foi o aniversario da morte de Federico García Lorca, e en Lorca está toda Andalucía. Todos os labregos, como en Miguel Hernández, que tanto lle gustaba ao meu pai, estaban todos os aceituneros de Jaén. Os lugares de escrita son transformados neste eido. Nos coñecemos os diferentes espazos, pero a xente que non os coñece, se os contan, despois pode vir a velos. Cada un temos o noso espazo como a nosa casa dentro da nosa cabeza, e a percepción que alguén, unha visitante, un visitante de fora pode ter é moi diferente a que temos nós. Entonces, cantos máis rexistros lles deamos, máis nos entenderán e máis valorarán un sitio como Courel, que para min é o centro de todo e onde o mundo dá a volta. Que o turismo literario? Imos comer turismo, encantábame esa pintada, sempre falando do turismo, ese turismo que non chega. O Courel é un dos sitios máis espectaculares para visitar. Eu, por desgracia, por traballo, teño que pasar moito tempo viaxando por Europa, non por fora, e vexo moitos turistas. É interesante. Quizabes, o turismo é unha forma de reintegrar e de fixar a xente cos seus traballos no territorio, que como os courelaos pensamos o turismo para que siga sen haber esta sangría demográfica que moitas veces temos, e que no Courel, ademais, é verdadeiramente patente antes da guerra, despois da guerra, nos anos 60, nos anos 80. Meu pai dicía que a veces podía camiñar parada e non ver a naide, non quedaba naide nela. Entón, sempre fiamos esta oportunidade, como fiamos a oportunidade de poder quedar e vivir na nosa terra a outras actividades, aos servicios, a poboación, ás industrias de base extractiva, no noso caso, porque o patrimonio do Courel está arriba e abaixo. O patrimonio do Courel é a produción de castañas, e o patrimonio do Courel tamén é todo ese chan que ten, non? Nos, dende a Fundación, como moitos outros en outros territorios, o que facemos é intentar desenvolver o turismo literario como forma de achegar xente aquí a que coñezan o Courel, porque un dos sitios máis bonitos do mundo, repito. Entón intentamos desenvolver guías literarias, espazos literarios, mapas, roteiros. Hai un roteiro feito polo Concello do Courel que integra a Liga Parada con Moreda, que son dúas aldeas irmás. Hai un roteiro do Consello da Cultura Galega que podedes visitar na súa página web, que identifica todos os puntos de interese que para determinados estudiosos están na vida e obra de meu pai. É moi fácil para nós traballar no patrimonio e no turismo literario, porque, a diferencia de outros autores, como podamos poñer, como nós vivimos en Ourense, poñamos o exemplo de José Ángel Valente. José Ángel Valente tiña a súa vida moi distanciada da súa obra. Viviu en Xenebra todo o tempo, era traductor da Organización Mundial de Comercio, e a súa obra iba por outra parte. Na vida de meu pai e dos demais poetas e escritores que guardamos, a vida e a obra está íntimamente ligada ao seu territorio, que neste caso é o noso, por iso estamos tan orgullosos. E ademais tentamos de non solamente escoitar poesía ou facer libros, sino que intentar desenvolver actividades relacionadas de xeito indirecto que valían para atraer máis xente aquí, para poder compartir o Courel e para tamén crear actividades económicas, non só libros, senón festas, intentar traer a visitantes que son visitantes literarios, pero que despois son visitantes culturais, porque o Courel entra polos ollos, polos oídos e entra polo corazón. Pensai que, como dixen antes, todo europeo e toda europea ten unha fonda vivencia labrega, todo galego, en teoría. Nos estamos chegando o ano pasado 5.000 visitantes da nosa casa, e hai xente que estivo 50 anos emigrada e que era dunha cidade, eran coruñeses, pero ainda entende perfectamente cousas da casa, ainda do que case as entendemos os da nosa xeración, que perdimos a nosa vivencia labrega, que é a vivencia máis fonda cultural que pode ter un pobo.
pero ainda así o reconcilia. Por eso temos, o Courel ten un gran valor sentimental, incluso para a xente que non ten nada que ver co Courel, incluso para os fillos dos pescadores da Costa da Morte ou os fillos dos traballadores das conserveiras canguesas. Unha das cousas das que sempre nos chama moita atención é a de visitantes de Vigo que temos, sendo un territorio tan diferente a nós e que queda tan lonxano, porque un dos grandes problemas que temos para desenvolver o turismo e non é só do Courel, son as infraestructuras de transporte para chegar que nos están convertindo nun páramo. Por eso hai que sempre ser moi determinantes e actuantes coas administracións públicas e cos determinados poderes que se van asolapando ao longo do tempo para decirles que nós non somos ciudadanos de segunda e que, polo tanto, temos que ter estradas, temos que ter servicios públicos de transporte tanto igual que outros. O turismo cultural é un desenvolvemento do primeiro turismo de sol e praia deste do desarrollismo que había nos anos 60 cando se comezou a intentar desenvolver unha economía non autárquica senón de mercado e viñeron as suecas e todas estas cousas das pelis de Ozores, etc. etc. Agora a xente xa está farta de tomar o sol na praia, ademais como nos cargamos ozono coas emisións de CO2 queimámonos. Entón a xente que quere ir a vivir experiencias e a mellor experiencia que hai para o turismo cultural non é poñelos a facer as mesmas cousas que fan nas súas casas ou nas súas cidades ou cando teñen tempo libre migrados onde estean, pero no Courel. A cousa é que vivan como aquí, porque é o xeito de que desenvolvan unha experiencia auténtica. O turismo cultural é o turismo experiencial e o turismo literario non é un dos máis dos diferentes patrimonios culturais activados como turismo, que é o que dice a Unión Europea que temos que facer este ano. O patrimonio cultural é o noso patrimonio arquitectónico, o patrimonio cultural é o noso patrimonio de cultura labrega, dos xeitos antropolóxicos polos que nos levamos desenvolvendo durante milenios. O patrimonio cultural é o patrimonio gastronómico que hai en calquera dos restaurantes ou das casas. É o patrimonio cultural e inmaterial máis grande que temos é ser como somos con toda esa cultura. Ademais, os courelaos temos unha cousa moi interesante para o resto da xente, que é que temos unha grande capacidade de diálogo e de saber falar, e somos un pobo, como rexión, tremendamente hospitalario. Tanto é así que eu nunca poño sinais para chegar a casa museo de meu pai, porque o que prefiro que lle pregunten as courelás e os courelaos. Creo que xa van 8 anos. A Fundación Novoneira creouse para eso. Meu pai, cando enfermou, dixo que quería deixar o seu humilde legado material, ademais do inmaterial, ao servizo do povo, pero non nunha cidade como Santiago ou como Lugo, ou deixar o seu arquivo en Madrid e a súa biblioteca, porque aí non facían falta. Tiña que estar ao servicio do povo, no seu povo, no Courel. E por eso había que habilitar como mínimo a metade da casa para que pudera ser usada. Ademais, do legado había que desenvolver cousas novas. Meu pai non lle gustaban os mausoleos e as campas. Dicía que tiña que ser unha casa viva, non quería nin funeral. Entón, por eso tamén desenvolvemos publicacións como as que tedes aí, estudo, investigación, a defensa do medio ambiente, que é o principal no Courel, porque medio ambiente somos todos os que estamos sentados aquí. Sempre falamos, Blanco máis eu, co Courel, a diferencia de outros territorios como os Alpes e incluso os Ancares, é un territorio que está feito coas maus humanas de todas as xeracións de antargos que viñeron antes que nós. Un territorio fondamente antropizado. Solamente fai falla ver un souto para saber que unha paisaxe humana non ten nada que ver con un skyline que dicen os horteras. E a dinamización e promoción sociocultural da nosa zona de referencia, o Courel, as montañas de Lugo, Galicia, que é o noso eido, e a potenciación do que facía meu pai, que era intentar representar o Courel e a Galicia no exterior, como cando estaba en Madrid, na radio. Non o facemos así porque se nos ocurrirá a nós. Había un home que naceu así 2 anos antes que meu pai, que se chamaba Rivière, que deuse conta nos anos 60, que era cando se desenvolveron os conceptos de nova democracia cultural, de que os cidadáns, según as cartas da UNESCO, das Nacións Unidas, das declaracións do home, teñen dereito ao acceso á cultura, e, polo tanto, había que desenvolver políticas culturais.
non era unha cousa de un mausoleo da museística antiga donde expertos e xente que xa sabía de cultura iban a falar entre eles. A cultura é un dereito inalienável para todos e todas. Entonces, Rivière, que chegoulle a fama, parece mentira porque naceu no ano 28, e a fama chegoulle entre o ano 70 e 82, cando escribiu un manual de museoloxía e dixo que había que renovar a linguaxe expositiva e a dinamización sociocultural. Os museos non podían ser entidades mortas, tiñan que estar ao servizo do povo, e non podían só ensinar cousas que o povo podería gustarlle ou non gustarlle, sino que tiñan que crear cousas dentro delas. Nos por eso facemos determinadas actividades que decimos despois, porque senón había un grande problema, que é a arte, que é a literatura, que é a poesía de meu pai, o que digo eu, ou que di a xente cando entra na nosa casa museo. É o que está de moda. Hai xente que lle gusta os eidos, hai xente que lle gustan as elexías, hai xente que lle gusta a poesía de María Mariño. Que temos que ensinarnos? Nós somos os donos dos legados dos poetas vinculados a este territorio ou a miña casa. Temos que facer museos abertos, casas abertas, como era de meu pai en vida, un territorio musealizado, porque o máis importante do Courel é o propio Courel, non son as sumas de escritoras, poetas e tradicións gastronómicas e casas de 300 anos e arquitectura antiga. Somos o conxunto, porque sin unha cousa non é posible a outra. Nós o que facemos é intentar aportar o noso grao de area co meu pai e cos determinados elementos do seu universo, que eran os seus colaboradores. Meu pai era un mitógrafo e gustáballe non só traballar na súa poesía, sino axudar a difundir a poesía de outros que el consideraba que eran válidos. Está Carlos Soroza. Meu pai é, bueno, xa o coñecedes, é o poeta do Courel, o poeta lobo, o poeta dos eidos, o poeta da montaña. Xa o estudian os nenos en cuarto da ESO, en segundo de bacharelato, cae na selectividade, que unha cousa que non lle gustaría nada a meu pai, pois os nenos e as nenas sufrirán por el, pero hai unha gran icona xa feita sobre as cousas que meu pai lle aporta o Courel como identidade. Ese poeta lobo, ese poeta druida, ese poeta bardo, ese poeta que só se podería dar aquí. Carlos Soroza, que viviu aquí 10 anos, na miña casa, é o sitio onde máis viviu, porque era un poeta nómada, andaba por Madrid, por Vigo, por Lugo, por Coruña. Valcárcel o sabe, seguro que o ten encontrado en múltiples rúas e tal. É un dos poetas máis famosos do Estado español, de España. É o único poeta que conseguiu un premio da poesía underground en Estados Unidos e que foi premiado por Allen Ginsberg. Un dos poetas do Café Gijón, como meu pai, salen no libro do Umbral. Non son poetas que só se coñezan en Galicia. Para a xente, eu cando vou a Madrid, meu pai non é o poeta do Courel, é un dos poetas do Café Gijón. Vivía na Rúa do Pez 13, emigrado para traballar, era locutor de radio. Ángel Fole, ali pequeniño. Ángel Fole viviu aquí, que é o escritor da cidade de Lugo e tamén un escritor do Incio, e para min o Incio é parte do Courel. Somos todos das mesmas montañas, e todo o que aporta Ángel Fole, que lonxe de ser ese escritor iniciático que nos queren ver, que conta contiños e relatos, era o primeiro que aplicou a técnica de narrativa cinematográfica aos relatos e aos contos. Ten un libro sobre o Courel, chamase A luz do candil. Ten un libro sobre a súa parte do Incio, chamase Terra Brava, está aí. E aporta tamén moitas cousas á identidade das nosas montañas. E despois está María Mariño, porque María Mariño cumplía perfectamente a teoría poética de meu pai, que decía para ser un bon poeta, para ser unha boa poeta, non fai falta ter ningunha sabiduría libresca, ni sequera fai falta ter aberto un libro na vida. Solo coa cultura que te achegou o teu país, a túa comunidade, durante xeracións e xeracións, arrogadas de labregos, de mariñeiros, rogadas de segadores, chegaba para ter unha das voces máis limpas que posible. María Mariño foi galardoada coas letras galegas. Temos a sorte no Courel, somos o único territorio non urbano que ten dous poetas galardoados coas letras galegas. Somos un territorio fondamente literario. Eu cando lle digo a xente que son do Courel, dice, hostia, un
un courelao, que así xa te comezan a mirar, e dicen, eres así da última Arcadia grega, da última terra virxe, temos que ter unha gran conciencia do noso valor, porque somos xente moi valorada, incluso para xente que nunca pisou esta terra e que nunca viva ningún de nós. Traballamos con eles catro, traballamos con máis, pero no territorio traballamos con eles catro. E iso é a Fundación Novoneira no territorio. É unha casa museo, que é unha casa e non un museo. Vos, casi todos, visitachedes a nosa casa, porque está aberta, é tan vosa como nosa. Nela non está só o meu pai, é unha casa que ten 300 anos e que se fixo onde se fixo, porque se tiña que facer ali a casa da Fonte, a casa do Crego de Parada, a casa segundona do señorío de Pacios. Entendemos todo eso. É unha casa do meu avó José de Parada, que era tratante de gando. Tamén é unha casa do último caseiro da miña casa, que é José de Cospeto. É unha casa na que están todas as tradicións xuntas e simplemente a mantemos como estaba cando funcionaba viva, e agora sigue funcionando e facendo cousas. Para rematar, se podemos encender as luces, eu non son ningún teórico, tampouco son un consultor tan internacional como dice tal, son un simple escriba, que decían antes, un administrativo. Pero para rematar, se me deixa, que sei que vou moi por encima do tempo, verdade, Blanco? Non, imos ben. Eu o que sempre digo que eu teño moi pouco que decir, que non son unha persoa, ademais, creo que son así o menos fondo da miña familia. Teño o meu irmão Arturo, que xestiona os documentos da casa xunto con Miguel agora e con Penín, e son xente bastante máis sabida que a min, pero quero decirvos o que pensaba meu pai, o positivo e o negativo sobre estas cousas. Preguntáballe o filósofo Emilio Araúxo sobre a agonía do mundo rural e decía: se hoxe vas tentar feridas, a agonía do mundo rural aínda segue sendo a ferida máis quente de Galicia, a ferida máis grande, e ninguén fala deso, é o silencio máis doroso. Estamos deixando perder unha memoria. Cando Emilio Araúxo lle falaba da aldea, decía, nos anos 60 e 70 pasaba por diante das portas das casas pechadas no Courel como nos rueiros agónicos do Val do Limia, como nos camiños agónicos do Val do Limia. Nos anos 60 o Courel quedara despoboado, o centro da aldea, a zona dos emigrantes, que era o centro da aldea. Só estaban habitados os extremos, eu imaginaba sentadas nas escaleiras das casas a todas as xeracións e a cada unha delas, todas as xeracións sentadas nas escaleiras. A xente aceptou a agonía do rural e o goberno aceptou a agonía do rural dicindo que era irreversible. Acéptana cunha tranquilidade pavorosa, sen saber que se vai o sentido fundamental do noso povo. E aí estaba a reserva última da nosa lingua. Os antepasados, que é o noso patrimonio cultural, que son os que fixeron esta terra. Toda a natureza é sagrada, incluso dende o punto de vista humano, porque é un lazo común. Nós e os nosos antepasados presenciamos, estamos unidos pola mesma cousa, presenciamos a mesma cousa, e iso dalle o carácter de sagrado que ten, porque a palabra sagrado xa sabes que está moi dirixida aos mortos, aos lugares onde os mortos están, pero é sagrada por canto nós estamos participando dos antepasados a través dela, que estivo igualmente presente con leves variantes, é un lazo de unión permanente. Os vargos, que é o chan da miña casa, son as grandes pedras movedizas, é un penedo algo plano, pódelas fender e poden sair as lousas. Temos unha cociña de grandes vargos escuros. A forma etimolóxica desta palabra é vargo, con V. O bestiario, que é o noso patrimonio natural. O lobo, por suposto, é un dos máis emblemáticos, e despois moitos paxaros, o moucho, a curuxa aturulando, decimos no Courel. Algúns tamén din aturuxar, pero aturula. No Courel a palabra boi vale para boi castrado, pero tamén un touro e boi burdión, e o boi marón, Non existe a palabra touro. Touro é o macho da porca, curiosamente. Ben, e hai unha serie de animais, aparece o gallo, incluso aparecen ás veces mesturados, pensando que son paxaros distintos, é o mesmo paxaro. Aparece o piquelo, o gallo, que é o arrendajo en castelán. Créome que é o mesmo piquelo, o peto real, o cernícalo en castelán. Cernir tamén é o mesmo, porque queda suspendido no aire. Aparece o cotolobío, pero ese animal eu non o collín do Courel. O nome indio un rapaciño que fixo o servicio militar comigo e que era de Lemos. A Campa da Lucenza, no camiño do Courel, a Valdiorres, que pasa por Parada, ao pasar por detrás da Rogueira, Lomba, impídenos
Os de Parada ver a Rogueira. Hai unha boca ali onde podes coller para Seara, e ali divídense os camiños da Avena, do mineral de ferro. O mineral de ferro o fixemos nós, se non o furáramos non sabíamos que estaba ali. Dende o alto da Lucenza vense as médulas, vías de neno, os labregos se subían a campa da Lucenza coas cabras. Era moi lonxe, había moita erva. A campa produce un raro misterio, e li viña o camiño da Veneira, e entón, antes, abandonaban os camiños, abandonaban a rodeira da arriba, inclinábase a rodeira da baixo escavaba polo peso do carro e abandoaban a da arriba, e despois ia a roda da arriba pola da baixo. Aínda hoxe, co monte queimado, miras a serra e parece arada por un cíclope, eran os carros dos nosos antergos. A casa. Ainda outro día me encontrei unha cousa que non me pasa nas cidades. Quedar apoiado aquí na anta das portas da casa, perdido na casa. Moitas veces nesta casa xa non me fai falta sair fora. Vivín nela 47 anos, teño 60. E aquí, e sobre todo esta sala, e incluso algunha habitación que está descrita nunha cousa de poemas escritos de enfermo cando di meu cuarto, onde teño o tempo pechado, días de todos os días, a miña galvana sabe o fin da vida, como se xa todo fora unha cousa pasada. Non digo toda unha cousa pasada, non, como se xa toda fora unha cousa. A casa, feita fai 100 anos, a miña maneira, eu non quería decir que aqueles 100 anos que fora feita a miña maneira. Podía haber algo dese afán de absoluto que había no romanticismo tardía. Unha alacena antiga como era, metida na parede, case toda de nogueira. A casa parece unha reitoral antiga. Sabes quen son aqueles dous amigos que están nos dous cousos de pan de ouro? Son os dous poetas clásicos, Horacio e Virxilio, poderían ser courelaos. No Courel dice atondar a casa, preparala, arranxala, xa quedou atondado, xa quedou todo preparado. Moitas gracias. Aproveitando que está Uxío con nós, se algún ten algunha cuestión ou algún comentario, comentarios teríamos moitos, pero se alguén lle quere preguntar a Uxío algo. Quedámonos sin palabras. Seguimos entón. Seguimos entón, Xulio, por favor. Bueno, acompáñanos a continuación, seguindo o programa, Xulio López Valcárcel. Xulio é un gran amigo, e por iso está aquí, porque exerce como amigo e renuncia a estar noutros sitios por estar aquí. Pero non só por iso está aquí. Está porque Xulio é licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago, exerce como procurador desde hai máis de 35 anos na Coruña. Xulio é colaborador en prensa e radio e como poeta, ensaísta, articulista, en suma, como escritor. Xulio foi Premio Nacional de Literatura, Premio Celso Emilio Ferreiro, Premio Miguel González Garcés, Premio da Asociación Española de Críticos Literarios en 2 ocasións. Xulio escribiu unha obra centrada no Caurel, O Escano Baleiro. Unha obra que acompaña a Uxío e os lugares que Uxío describiu, utilizou, estivo e promocionou. O Escano Baleiro, esta obra de 2011, marca, penso eu, un antes e un despois co Caurel por parte de Xulio. Asentouse nese escano Xulio dende entón, no Caurel, e agardemos que por moitos anos podamos seguir contando coa toda presencia en Caurel. Moitas gracias e unha honra, Xulio.
Agradezo a organización a posibilidade de estar hoxe con todas e todos vostedes. É para min unha altísima satisfacción e unha honra regresar ao Courel. Non tiven a sorte natural de ser daqui como procedencia, como orixe, pero sí como adopción. Primeiro, vivindo durante varios anos en Quiroga e transcurridos outro tempo a través dos meus amigos de casa Chavos de Paderne e nomeadamente tamén desde hai unha temporada acollido a cordialísima e xenerosa hospitalidade de Casa Balín. De maneira que me sinto como na casa, síntome nun terreo acolledor, propicio, garimoso, e a miña intervención neste acto pretendería reflexionar sobre o patrimonio inmaterial do Courel desde a narrativa. Ese foi xustamente o tema que se me asignou. E quixera facelo despois da brillantísima conferencia de Uxío Novo Rei, como tú ben dicías, un novo Uxío, unha alta peza oratoria, unha concepción do que pode ser o turismo cultural non só como un patrimonio afectivo, reivindicativo, senón económico. Pensemos, por exemplo, a trascendencia que ten o Camiño de Santiago, que formalizou Europa de alguna maneira, vertebrando diversos povos, diversos idiomas, diversas culturas, diversos costumes, e a carón dese valor abstracto, espiritual, sentimental, é, sin embargo, tamén un gran valor patrimonial, é unha gran industria. Da mesma maneira, o Courel, a parte da beleza das súas paisaxes, da generosidade da súa xente, do patrimonio espiritual, ou propia concepción dunha casa museo como a de Parada, non cabe dúbida que eses 5.000 visitantes que nos anunciaban que pasaron por aquí o último ano é un elemento dinamizador de propaganda para atraer a este lugar a toda esta xente. É un patrimonio inmaterial como é a paz, como é a honestidade, como é a liberdade, como é o cariño, eses valores que non cotizan en bolsa, que non se poden comprar nin vender, pero que forman parte da nosa vida e son esenciais, precisamente porque non son susceptibles dese intercambio, ainda que logo teñan unha dimensión trascendente. O tema sobre o que teño que tratar no espacio que se me concedeu de media hora é sobre a narrativa. E claro, cando a organización me convidou a falar sobre a narrativa como valor inmaterial e como valor cultural destas terras do Courel, o primeiro que pensei foi na diferenciación entre o culto e o popular. O popular é unha forma de cultura, pero hai tamén a excelencia académica. Desde logo temos un patrimonio cultural moi importante a través de narracións orais, de contos, de lendas. A carón diso tamén hai un patrimonio cultural da narrativa de tradición literaria, do que se verque nos libros, no que se verque nos ensaios. Hai multitude de guías, diversos temas da fauna, da flora, dos bosques, da paisaxe, da minería, das ferrerías, etc. Facer unha especie de panorámica general de inventario sería imposible, bueno, posible, pero inatinente e extemporáneo, fora de lugar. De maneira que concebín a posibilidade de tratar este tema atendendo a dúas cuestións fundamentales, que fosen autores e autoras caureláns, ben de orixen, ben de adopción, e que, aparte de ser escritores do Courel, que tratasen temas tamén do Courel. Esas dúas condicións. Unha ulterior condición sería a calidade literaria, porque, efectivamente, é encomiable, é moi meritorio escribir un libro, pero, dado que non podía seleccionar todo, escollín nada máis que 7 autores, que vou tratar de
explicar sucintamente o que chegan cada un deles. Desde esa perspectiva, autores do Courel ou afins ao Courel que tratan sobre temas destas terras e que teñen a carón do valor testimonial e do valor divulgativo un valor intrínsecamente literario. O primeiro é Lembranzas do Courel, de Jesús Alfonso Parada Jato, que é un libro publicado por Toxo Soutos, e que é realmente unha miscelánea moi complexa dos traballos, dos días, da vida do Courel, a través, en principio, dos 4 elementos presocráticos, a terra, a auga, o lume e o aire, o Courel onte, o Courel hoxe, a poboación, a agricultura, a gandería, as tarefas ao longo do ano, coas diversas estacións, mesmo reflexión sobre algunha gastronomía desusada ou esquecida, como a tortilla de pan. Ten tamén, a carón desa dimensión material, as tradicións orais, o cantar dos reis, que se facían en galego e en español, as regueifas, o romance de General do Conde Niño, as cantigas da mili, as cantigas de taberna, os contos diante da lareira nas noites de invernía, ou gardando as vacas, agardando, por exemplo, a quenda para ir á ceña, ao muiño, a moer o gran, os contos populares, o conto da serpe, o conto da vaca que é mamada pola serpe, o arrieiro que baixaba todos os santos do ceo para facer andar os bois, e hasta que invocou a Ave María Purísima os bois non andaban, a porca e o lobo, o marido infel, en fin, as lendas, algunhas delas con a trasfondo histórico real, con abundancia de tesouros, como, por exemplo, o de Paderne, o Castelo de Carvedo, as fontes da Rogueira, o Monte Cousoliño. Temos tamén no Courel unha serie de mitos, historias de vello, como algunhas comuns a outras partes, como é a Santa Compaña ou a Estadea, pero aquí temos tamén o dos troneiros. Está os camiños das ánimas, as persoas capaces de predicir o futuro, de agoirar o que vai acontecer. Algúnas xuezas tamén se lles dá ahora por facer ese tipo de adivinanzas. Aí están tamén os esconxuros, as xanas, os seres fantásticos, as que habitan nas fontes, en outros lugares irreais, non? Están costumes como algúns curiosos, como elixir os tipos de ovos para chocar a galiña, se habían ser pitos ou xa pitiños ou galiñas, que eran normalmente máis apreciadas, precisamente porque poñían os ovos, non? Outro costume, por exemplo, a fabricación de xabrón con graxa e con sosa, as invocacións a Santa Bárbara nas Treboadas, outros costumes como as moradellas, a acumulación de seixos e de pedras nas fincas, algúns curiosos como a curación do resfriado con touciño derretido enfouzado en cinza, as neves, as neves invernais que moitas veces se liberaban os prados facendo unha bola desde o cimo e soltándoa para que fose acumulándose cara abaixo e pudesen ser practicables para a alimentación das vacas. En fin, do Jesús Alfonso Parada ofrécenos, xa digo, unha miscelánea, unha especie de caleidoscopio moi múltiple, moi vario, moi rico, como rica é a propia realidade courelán. Outro libro que escollín tamén para ilustrar este tema da narrativa, que me foi asignado, é Un ano no Courel. Un ano no Courel, publicado por Edicións Xerais, da autoría de Jorge de Vivero, leva mapas, itinerarios sobre a flora, sobre a fauna, fai unha análise tamén da ecoloxía, ten varias citas de Uxío Boneira, xa no frontispicio, e, por tanto, conforma unha obra na que mestura con acerto os aspectos prácticos dos itinerarios cos aspectos teóricos e coa reportaxe e co diálogo a pé de camiño coas diversas persoas que vai atopando. Nese sentido, tamén un libro de viaxe.
E el faino, como xa o propio nome indica, un ano no Courel a través dos meses do ano, non? O xaneiro, pois falar nas fontes do cervo ou da fame, porque dis que abrían a ganas de comer, o apetito, a cruz do outeiro, os soldóns, en fin, vai seguindo o itinerario anual coas súas celebracións, coas súas festas e coas seus motivos recurrentes. Febreiro, co Souto de Miraz, marzo, estudiando a arquitectura das aldeas construídas a media altura, como o propio camiño tamén, que non iba a carón abaixo nos ríos, nin na altura da montaña, senón a media montaña. En abril, a toponimia, o Castro de Sobredo, Seceda. Maio, a Lagoa de Lucenza, a Rogueira, o Cebreiro. Xuño, Mercurín e Castro Brío. Xullo, a tenda a Meirao e Sepaderne, a mina da Toca. Agosto, os seidos dourados co centeo e co pan. En setembro escolle unha etapa do Camiño de Santiago, un día especialmente complicado pola intemperie. Fala do milagre da ermida do señor de Barxa Maior, que sube, en fin, de todos coñecidos, nun día de xistra e de neve, e se atopa coa incredulidade do crego no momento da consagración. Outubro, o Corvo, Lóuzara, a Lóuzara xabreira do outro poeta tamén que é digno de ser citado aquí, Fiz Vergara Vilariño, o sea que ese patrimonio ao que antes aludía o Xío Novo, temos de María Mariño, de Xío Novoneira. Habría tamén que engadir o de alguén tan fraternalmente unido ao Courel como é Fiz Vergara Vilariño. En novembro, pois xa volve tamén por Aire Padrón e Lóuzara. E decembro, pois pola ferrería do Courel, pola montaña, esa sensación do monte, o monte, as uces, as carqueixas, ya despedida na Devesa. Descanso nas fontes, unha fervenza de caramelos de todos os camallos, algún máis grosos que a perna dun home. Bebo da pouca auga que corre líquida e sigo adiante na procura da Lagoa de Lucenza. Xurxo Jorge de Vivero e compaxina, por tanto, o aspecto funcional cos valores literarios. Sonia María García escribiu o libro do Courel. Aquí é unha autora que se basa nas súas viaxes, do contacto coa xente, de todo aprendido, e sobre todo fotografiado, porque o libro ten unha gran dosi de aspecto gráfico, moi ilustrativo, e sobre todo do seu amor, do seu cariño por esas terras, pola súa cultura e polas súas xentes. Un libro que atende ao medio físico, aos montes, ás rochas, aos minerais, ao solo, aos ríos, ao espacio natural, a flora, pero tamén a fauna, pero tamén a historia, aos mosteiros, aos castelos, aos castros, a poboación e as actividades económicas. Aí está a labranza, aí está a minaría, aí está o fenómeno máis recente do turismo, aí temos a arquitectura popular tamén, as fontes, os pozos, os albares que protexían os trobos da mel da acechanza dos rapeiros dos osos. Temos os hórreos, temos as cabanas, os muiños, as pontellas, as chapacuñas que asfaltaban de alguma maneira as rúas lamaguentas do inverno nas aldeas, a industria tradicional do ferro, a castañada, os outos e todo o que conleva a recollida coas oriceiras, cos sequeiros, cos bandoxos e con toda esa cultura tan importante, tan tradicional aquí da festa da castaña na que lembrábamos en novembro. E logo temos tamén outro patrimonio que é a arquitectura religiosa, as ermidas, as capelas, os petos de ánimas, os cruceiros, e as propias igrexas, non? Ora estou pensando na de Meiraos ou mesmo aquí cerca a do campamento, non? De Esperante. En fin, é un patrimonio realmente moi antigo e moi enraizado co pobo, porque en orixe na tradición galega non había unha ruptura, unha dicotomía negro-branco entre mortos e vivos. Os mortos de alguma forma tamén participaban das festas dos vivos, e era frecuente que incluso se celebrasen as festas no propio adro das igrexas. E temos
outras lendas, tamén as lendas como a do apalpador, que é un carboeiro ancián que baixa da montaña e apalpa a briguiña dos nenos para ver se están ben alimentados e deixáballe unha presa de castañas. En fin, creo que é moi interesante este libro polo que ten de reportaxe e polo que achega non só no aspecto literario, senón tamén na dinámica ilustrativa, porque as fotos axudan moito a divulgar e a coñecer e ubicar as propias referencias. Celia Díaz, vou así un poquinho depresa, tamén para non aburrilos e para cumplir un poquinho o programa, non? Celia Díaz é unha autora de Quiroga que vive en Ourense, que leva unha trayectoria literaria importante e que xa ten varias novelas publicadas, algunhas delas en Galaxia. Pois nunha das novelas que se titula Rugando, hai unha descripción do percorrido que fai un monxe desde o mosteiro de Samos, pasando pola Seara e rematando no Piapáxaro. Uns poucos metros despois chegaron á Seara, cos seus apretados tellados de lousa en ordeada confusión. A igrexa da Madalena mirounos pasar desde a altura do seu campanario. Os cans ladraban o seu paso e media dúcia de nenos correu tras deles ata que traspasaron os lindeiros do lugar. Penetraron inmensas devesas de teixos, fallas, bidueiros, cuyos brancos troncos esveltos se perdían na altura. Cruzaron regatos de augas cantareiras e carronzos profundos. Atoparon solitarios sequeiros e descubriron muiños agochados. Só o ruxir da auga e os rechouchíos dos paxaros ousaban profanar aquel silencio. Aquí, da mesma sabane desta vila, atopamos a Xesús Manuel Marcos. Xesús Manuel Marcos estudou a carreira de Dereito e exerce desde hai anos en Madrid como funcionario da Administración de Xusticia. É un autor que leva unha extensa e brillante obra literaria. Comezou cun relato que se titulaba Fuxidos, co que gañou o premio Modesto Figueiredo, e a partir de aí sucedéronse outros premios cada vez máis importantes, entre eles os de Manuel Murguía, convocado polo Concello de Arteixo, e o Premio Merlín de Literatura Infantil e Juvenil que publicou en Edicións Xerais. Pois ben, referido ao Courel, atopamos a súa obra O Brindo de Ouro, a chamada do Brindo, no que Selmo, o fillo do guardián da tribo dos Xerxinas, coñece a desfeita de Cido, a súa aldea, incendiada polos enemigos, os valecos da tribe dos Broncedos. Estamos nun relato de aventuras, de épica, de fantástica referencia intemporal que remite a un pasado mítico onde o heroísmo e a maxia ocupan un lugar sobranceiro. É o de Xesús Manuel Marcos un mundo autónomo que ten precedentes, na celebrada serie de Tolkien, non? E ao mérito dele que sobre o trasfondo da paisaxe e da toponimia das terras do Courel refire esta obra tan actual. Eu creo que é moi pertinente porque como ben anuncia o lema, o eslogan que lle destedes como subtítulo a este congreso, atopamos o pasado que se atopa no futuro. Efectivamente somos o froito dos nosos antepasados, do esforzo, do traballo, do amor, dos nosos avós, dos nosos bisavós, e da mesma maneira tamén somos os depositarios da súa herencia e temos a responsabilidade a súa vez de que o futuro é froito do que nós fagamos. Desde esa consideración, a obra de Xesús Manuel Marcos universaliza, como fai a de Euxeno Boneira, a dimensión local cara a dimensión ecuménica ou universal. E vou rematando con Eduardo Moreiras, que é un autor tamén que marchou para Vigo moi noviño, pero aínda despois de casado seguía vindo por estas terras e ten un libro precioso que lle recomendo a todas e a todos vós, que é A Primavera no Lor. A Primavera no Lor, publicada no ano 75, narra as experiencias, os seus paseos por esas terras cando collía a mochila pola mañán e marchaba para pois facer a ruta de cada día. Desperto-me cedo, co chirlo das anduriñas,
Por todo o corpo pásame un manantío, foi un intre delicioso, tireime do leito, collín a mochila e saín co primeiro albor do día, a terra cheiraba xa de min. En fin, traía moitas máis cousas que contarlles, pero por responsabilizarme tamén co tempo concedido, remato sabendo, consciente de que queda incompleta a alusión a Eduardo Moreiras, como tamén a Uxío Novoneira, que tamén fixo a súa achega en narrativa co Cubil do Xabarín, un libro destinado máis ben ao público infantil, sobre unha pandilla de rapaces de Rabilete, Pistón, Porteza, que, en fin, que se deciden a visitar o tobo do Xabarín, aparece, collen moito medo, escapan correndo, en fin. E xa, para rematar, non podría ser doutra guisa, como é lóxico, Ángel Foley, que é un clásico da nosa literatura, que estuvo na casa de Uxío no ano 60 acompañando de Ramón Piñeiro e de García Sabel, e que pois un dos nosos principales narradores. E en Ángel Foley, cando preparaba estas modestas palabras que lles estou dirixindo, atopei realmente un texto que resume, eu creo que discutible como todos, porque todas as opinións pois son susceptibles de ser contraditas ou afirmadas, pero a perspectiva, a reflexión e o talento narrativo e, sobre todo, o saber concentrar moitas cousas en poucas liñas, pareceme que non hai mellor maneira de rematar esta intervención miña que agradecendolles a súa atención e ao seu afecto, que con estas liñas de Ángel Foley. Cando recordo todo aquilo, sinto unha tristura moi doce e moi fonda. Ali quedou a miña mocidade nos baixíos ateigados de Abrotias, nos cimos cheos de carpazas, terra do Caurel, áspra e forte, de inxente beleza, terra brava de lobos e águias, terra outa de fragas e de besas. Pode ser que aquí se achen as devesas meirandes de Galicia. Hai fallas e chopos, rebolos e vidueiras. Algúnas árbores chegan aos 30 metros. Nos sitios lamaguentos, onde a auga se encora, tamén se atopa unha especie de salgueiro que se chama paleira ou simprementes nas salgadas terras de ribeiras. Nas devesas de Rogueira e do Rebolo hai teixos grandísimos que teñen centos e centos de anos. Atravesar un destes bosques leva varias horas de camiño. Por ali andan o lobo e o xabarín. Unha vez vimos 10 lobos xuntos cando íamos derrubar uns castiñeiros para facer unhas vigues. Según os vellos máis vellos, fai moitos anos nas devesas había osos e cervos e nos cumiais moitos rebezos. Mas aínda se atopan corzos e moitas perdices, lebres e coellos. Polas terras veciñas teñen fama de moita caza estes montes. Non creo que haxa en ningures troitas máis finas e sabrosas que as destes ríos, ben sexan do Lor Pequeno, do Quiroga ou do Soldón. Non é raro que un pescador traia para casa a noite 8 ou 10 libras delas sen empregar a dinamita ou os boliches de carburo. E aquí non se varexa a castaña, como en terras de Lugo ou do Incio. Déixase cair e recóllese nos sequeiros. É moi doce, gracias a ila o xamón do Caurel é tan bon. Mas non se come hasta un ano despois da mata. Este xamón bello, moi duro, moi afumado, é dos mellores de Galicia. O coitelo arrinca virutas do seu magro. E non hai gabanza que non mereza o mel do Caurel. É un mel verdadeiramente montesío, un pouco mouro, mas moi fino, sabroso e recente. Cando se la pexa, parece que se están olindo ervas e froles bravas. Algo así pode ser dito da manteiga do leite, mesto, amarelo, de moita mantencia. A xente do Caurel é sofrida, traballadora e seria. Son agarimosos co forasteiro, aínda que de poucas falas. As cantigas do Caurel, non sei o que opinará o noso admirado amigo Xosé Luís Foxo, pero, bueno, Ángel Foley di, as cantigas do Caurel son tristentas, vagariñas.
Recordan o chamado canto chao dos gregos. Non se desenrolan coas graciosas reviravoltas das cantigas de Beiramar. Latexa nelas unha anguria moi fonda que parece abrollar dos máis alapados sellos da alma. Son cantigas morriñentas que fan esmorecer o espírito. Unha vez cantaba un mozo que estaba agardando o gando no fondo dunha baligota. A súa voz era como o sonido do punteiro e o eco que devolvían as encostas o xordo bruar do roncón. Naquila cantiga choraba toda a paisaxe co seu ceo grisento, coa súa terra moura, coa infinita tristura da neboenta lonxanía. Ceábamos na cociña, faguíamos unha gran fogueirada con gabelas de toxos, rachós de carballo e couces. No cano de chiminea ulaba o vento como un lobo. Coas ventaladas viñan grandes folerpas. Pobre de quen andivese pola serra. Veñan vasos, veñan cafés, veñan copas. O carrozo era o que contaba os contos máis velidos, aínda que todos andivéramos á puxa. Cada noite contaba 2 ou 3. Eu cuido que os inventaba. O día seguinte, eu escribíos nun caderno que tiña na alacena do comedor. Que importa quen os contara? Cada un falaba según o xeito da súa terra. As noites de inverno só son boas para os trasgos, para as meigas e para os lobos. E para quen escoita contos de medo sentindo rombalo ben. Bueno, seguimos entón. Temos a continuación, seguindo o programa, a Miguel Anxo Lar. Miguel Anxo é, como os anteriores, pero especialmente un gran amigo. Miguel é o concepto grego da palabra amigo. Pero non por iso está aquí. Miguel é diplomado pola Escola Superior de Cine e Audiovisuais de Barcelona. Miguel é unha persoa políglota que fala italiano, alemán, inglés, ademais do que falamos todos. E non o fala porque o aprendera, sino porque estivo ali, o que lle permitiu coñecer a cultura de moitos sitios e a cultura que manifesta. Miguel é un home da cultura e, como tal, traballa actualmente na Fundación Uxío Noboneira. Miguel sabe de cine, pero sabe de moitas cousas máis. Pero agora vai nos falar de cine. Miguel. Bueno, antes de nada, moi bon día, moitas gracias a todos os veciños, aos que se vos animastes a vir, que é un prazer e unha gozada facer esta presentación na miña vila, na miña lingua e cos meus veciños, non? Bueno, altas expectativas debo crear aquí José Manuel porque, por favor, pero bueno, e os outros ponentes tamén crearon certas expectativas. Veño bastante alucinado de ver o dominio cultural e xeográfico de Xulio, que é unha persoa que non naceu aquí, de Xulio xa o sabía, pero bueno, é unha cousa realmente fascinante. Teño que agradecer a José Manuel que me convidara, José Manuel Blanco, pero nos chamamos José Manuel de Balín, máis conocido como José Manuel de Balín. De feito, son unha cousa que quería facer unha breve mención a esas cousas, os nomes das casas, todo isto xa que estamos nun seminario de patrimonio, antes de entrar a falar de cinema, a falar un pouco destas cousas, que os nomes das casas pois van, como lle pasa a Casa de Balín, van desaparecendo os apelidos da xente, que antes formaba parte, non? Isto perdíase cos matrimonios, as mulleres ao casar perdían o apelido. Hoxe, curiosamente, hai ferramentas xurídicas para evitar iso, non? Existe o consenso entre pais, teríase evitado, mira que paradoxo, perder moitos nomes de casas dese xeito, non? Digo isto patrimonio da toponimia porque é unha cousa moi importante en Galicia, bueno, que temos unha cultura que está desgraciadamente non cotiza tan en alza como nos gustaría, pois temos un valor toponímico alucinante, hai 4 millóns de topónimos, é o país do mundo con máis topónimos, unha cousa realmente fascinante. Así que se algún día desaparece a lingua galega, que se non facemos algo, pois leva desgraciadamente trazas diso, quedará unha pegada na toponimia, igual que queda pegada dos celtas e dos suevos e de outros povos que estiveron por aquí, pero bueno, de eso xa falarán os historiadores, que hai unhas ponencias moi boas de historia. Bueno, vou falar un pouco brevemente da presentación que lle vou dar a isto, porque me daba un pouco de medo,
tendo a me poñer nervioso, tendo a falar rápido, e se falo rápido faise curta. Afortunadamente a inercia natural destas cousas vai facer que cadren os tempos. Vou dicir que, bueno, que levo as cousas máis ou menos escritas. Encantaríame poder improvisar, esa exaltación da mayéutica socrática que todo o mundo se alporice e me aplauda, pero non son quen aínda disto. Iso aprendino dun escritor mozambicano, portugués mozambicano, de Mia Couto, que é un tipo cun don da palabra realmente increíble, pero que dicía que tiña que ler porque senón sempre lle faltaban cousas por dicir, non? Por se aturullaba e pasaba por alto determinadas cousas. Logo vou citar a outro, estes están a marxe do cine, que o cine empeza agora. A outro grande mestre, outro grande pensador, un filósofo norteamericano chamado Henry David Thoreau. Henry David Thoreau era un agrimensor, é dicir, unha especie de topógrafo da época, do século XIX, que é a época del, que se marchou vivir ao monte, deixando a súa vida as comodidades que lle propiciaba a familia, o Estado e a sociedade en xeral. Escribiu a súa obra mestra, Walden, e foi unha maneira de mostrar que se pode vivir a marxe de todo iso, non? Como se pode facer aquí tamén no Courel. El é o pai da desobediencia civil, que é un exercicio cívico bastante importante, bastante propio para este momento que vivimos. El negouse a pagar impostos para unha guerra que os Estados Unidos quería facer contra México. E aí naceu a desobediencia civil. Non vou usar PowerPoint, odio, síntome incómodo, confúndeme, sei que é moi útil, pero non sei manexar os tempos e aparte non me gusta. Pero bueno, pensei tamén pasar imaxes de grandes filmes, pero tampouco como non hai moito tempo, pois supoño que non acortaría a conferencia, entón vamos a entrar directamente en materia. E nada, a continuación, pois falar xa do cinema, se me permitides, lendo. O cinema, como a literatura, como a pintura, como a escultura ou a música, obedece a un desexo de trascender do autor, da humanidade, de deixar unha pegada na vida e que lembren o que nos tempos encontramos nela, o que nós temos encontrado nela, tan xa non esteamos. A arte é unha cousa que existe dende a Tapuerca, dende que o cazador voltaba a casa e narraba como fora a contenda pintando bisontes nun muro. Esa necesidade que ten o home de contar, de se comunicar, é a arte. E o cinema non é máis que un avatar histórico diso, a traslación desa necesidade aos nosos tempos. Concretamente, ao século XX e ao XXI, que é cando se producen as súas máis grandes manifestacións. Contaba o crítico cinematográfico da Nouvelle Vague, bueno, aclaro rapidamente o que é a Nouvelle Vague. A Nouvelle Vague, ou Nova Onda, é un movimento cinematográfico francés que ven precedido polo neorrealismo italiano. Son dous movimentos que nacen despois da Segunda Guerra Mundial, durante o Plan Marshall europeo. O neorrealismo italiano centrase máis nas miserias, das cartillas de racionamento, do Plan Marshall e todo isto, e a Nouvelle Vague é un movimento como máis hippie, máis de paz, máis posterior, pois a predecesor a maio do 68. Pois sí. Olvidáseme decir que tamén fala francés. Gracias. Bueno, o do alemán foi un pouco, falo pouco, pero bueno, podo ler, pero gracias. Pois bueno, comentaba o crítico da Nouvelle Vague, André Bazin, que se psicoanalizáramos as artes plásticas, é dicir, as artes visuais, encontraríamos a xénese delas na idea de embalsamar. Es como de embalsamar, sí, de embalsamar, como oídes. É dicir, encontraríamos a súa xénese en empregar unha serie de mecanismos estéticos para facer que esa idea perdurara. Esa idea dunha persoa, no caso dos exipcios que embalsamaban, pero unha idea tamén da esencia que trascende esa persoa, é dicir, unha esencia moito máis etérea, moito máis da alma, non? Que se diría. Pero, bueno, tampouco sou especialista nestes temas, así que temos outros especialistas aquí, no Courel, deso. Por onde iba? Sí. Pois precisamente esa clase de referentes estéticos da arte danse non solamente no embalsamiento, danse tamén, por exemplo, nas guerras. Por exemplo, o home de Cro-Magnon sobreviviu ao home de Neandertal porque tiña ese don de identificar as tribus que eran favorables en función de símbolos, non? Eso sabía moito Umberto Eco. De feito, hai un libro que me gustaría recomendar de Umberto Eco, xa desgraciadamente falecido, que se chama La estructura ausente. Está en español, está na editorial de Bolsillo. E xa de paso, recomendar o libro de André Bazin, escrito André Bazin, por se alguén non o teño apuntado, pero bueno, sempre me pode preguntar a alguén, que se chama Que es el cine? É unha das grandes obras de referencia. Todos son manuais de bolsillo, son manuais bastante económicos. Ben, como iba dicindo, as artes non son alleas aos acontecementos históricos, nunca o foron.
No século XVIII estou para a Revolución Industrial e durante un século danse uns cambios tan profundos na humanidade que non se producían dende o Neolítico. E iso dá lugar a unha serie de mutacións nos usos e costumes da poboación europea, que se verán recollidos políticamente coa Revolución Francesa e a Declaración de Dereitos do Home. Coa independencia dos Estados Unidos aconteceu mesmo con respecto á sociedade norteamericana, non? Hai unha serie de cambios. Entón, o século XIX, baixa impronta literaria e pictórica da Ilustración, filla, a súa vez, da riqueza que os países europeus trouxeron, esquilmaron, máis que trouxeron, da América, convírtese na guía intelectual do século XIX. Un século caracterizado pola sucesión de experimentos co fin de conseguir que unha máquina pudera plasmar imaxe en papel. Estamos obsesionados coa fotografía, pero eso un día consíguese. Luis Daguerre, invento da daguerrotipo, que é unha sucesión de, bueno, é a concreción dunha sucesión de inventos relacionados moi parecidos á fotografía, non? No ano 1837. Entón, pasan a obsesionarse que a imaxe en movimento. A imaxe en movimento nace en 1898, tamén en Francia, en Besançon, cerca de Suiza. Dous irmãos, Luis e Auguste Lumière, traballaban nun galpón. Todos os grandes mitos da historia moderna parece que se producen nun galpón, non? Os de Apple, de Microsoft, o cinema, todo isto é nun galpón. Pois patentan o cinematógrafo. Que pasa? O cinematógrafo é un engaño. En realidade non produce imaxes en movimento. O cinematógrafo é unha falsidade, é unha impostura como é o cinema, unha impostura, como son as artes en xeral, unha impostura. O que fai é reproducir imaxes a unha velocidade que engaña a retina. Isto chamase persistencia retiniana. 24 fotogramas por segundo, é dicir, 24 fotos seguidas nun segundo dan a sensación de que a imaxe se está movendo, pero non se está movendo, está quieta, son 24 imaxes quietas. Pois esta idea, por eso facía ese ruido, non? Porque iba pasando, tiña ese motor que iba pasando un ruido infernal, un calor infernal esas máquinas. Pois eso é o cinema. E a primeira película dos irmãos Lumière, de feito, é a chegada do tren á estación, non sei se vos soa, é un filme bastante mítico, produciu nos espectadores unha fonda impresión de medo, de terror, porque, o sea, nos parecenos normal hoxe ver aquí un tren chegando por aquí, por esta pantalla, pero imaginadevos a finais do século XIX o que iso podía ser meterte nunha sala oscura e ver un tren en movimento, o sea, saíron pitando todos do cine Seiga. Sí, sí. E, bueno, digamos que iso dura hasta hoxe. Iso, o cinema tirou por aí durante un tempo. O cinema tirou polo barraca de feira, polo espectáculo de feira. O que hoxe entendemos polo cinema, esa cousa tan sofisticada, tan culta, que ainda así non perdeu ese certo estigma de cousa de feirantes, da farándula, a miña me asociado ao mundo do teatro e todo eso. Pero, bueno, ainda tardou un tempo. Antes diso, aparece outra figura clave. Estou facendo así un contexto máis ou menos histórico que acabarei pechando, ainda que non vos pareza que non o dou pechado, espero acabalo pechando. Coincidindo con estes feitos máis ou menos no tempo nos Estados Unidos, tamén hai unha revolución industrial que vai a toda velocidade, e aparece unha figura moi controvertida que é Thomas Alva Edison. Seguramente o coñeceredes porque é o patentador da luz eléctrica. Non sei se o inventor, porque hai moita xente traballando niso, hai xente que di que foi o serbio Nikola Tesla, o primeiro que inventou a electricidade, pero, bueno, a patente fixose con ela Thomas Alva Edison, que era como unha especie de empresario, un lobista, que chamaríamos hoxe, por decirlo de unha forma fina, un tipo que non tiña moitos escrúpulos para conseguir os seus fines. E, entre outras cousas, ademais de se centrar, bueno, en que esa electricidade abastecer a produción cadea e que chegar aos fogares como negocio, este tipo tamén tiña a patente do cinema, da explotación do cinema en todo o territorio dos Estados Unidos. Que pasa? Que, bueno, cando chega unha cousa así como internet, non? Ter a patente de internet, eso non pode, é unha cousa que te supera, non? Entón, hai xente que se dedica a facer cinema de maneira clandestina nos seus garaxes e todo isto. El, que tiña moitos cartos, pagou un exército de mercenarios para que os perseguiran. Esta xente escapou facendo a ruta que máis ou menos facían os vaqueiros e acabou asentándose lonxe del, que estaba na costa leste, en California, nunha colina ao lado de Los Ángeles, que hoxe lle chaman nada máis e nada menos que Hollywood. Esa é a orixe. Un señor escapando dun mafioso. É unha cosa realmente alucinante, realmente prosaica, non? O sea, curioso como grandes feitos da humanidade teñen unha explicación moi prosaica. Pero, bueno, seguimos ca historia, non? O cinema invita a fazer grandes abstraccións, eu vou facer agora unha grande digresión e unha grande abstracción. Para explicar un pouco o percurso histórico polo cual se chega a sentar o cinema en Europa Occidental e nos Estados Unidos. Existe un xeógrafo antropólogo norteamericano que se chama Jared Diamond, que, bueno, non todo o mundo confía na súa fiabilidade, a mí sí que me gusta, e este tipo ten unha idea moi recurrente, casi diría que transversal na súa obra, que se chama, bueno, non se chama de ninguna maneira, chamo eu, o éxito da civilización occidental, non? Ele explica por que
é máis avanzada tecnolóxicamente, tecnolóxicamente, non creo que sea máis avanzada a civilización occidental nin de coña que outros do mundo, pero tecnolóxicamente si o é. E a explicación que el dá é que dende que se asenta a humanidade hai 14.000 anos en Mesopotamia e se vai movendo cara ao oeste, isto explícase porque existe unha serie de territorios que se encontran a máis ou menos a mesma latitude e que permiten un cultivo prolongado durante xeracións de máis ou menos as mesmas cousas. É dicir, isto faría que se poderan soster durante séculos un mesmo estilo de vida propiciado polo clima e iso dar lugar a unha grande civilización. Bueno, é unha teoría, non? Pero Carte sí que pasa eso. De Mesopotamia, Capadocia, toda esa zona de Oriente, pasa a Egipto, Grecia, Italia, España, Francia, Reino Unido, logo salta o charco, é dicir, sí que hai unha trayectoria del este ao oeste. O cinema basa exactamente o mesmo, e, bueno, onde se consagra, pois, é nos Estados Unidos, non? Pois, bueno, a raíz deso, de recibo citar Grecia, porque Grecia está en todas partes, igual que Roma, está en todo, non? En Grecia nace o concepto de dramaturxia. E que é a dramaturxia? A dramaturxia é unha cousa que, como tantas outras, podemos relacionar co relato moderno. É dicir, as películas modernas son dramaturxia, o teatro de Shakespeare é dramaturxia, os contos de Teu avó na lareira son dramaturxia. É dicir, é unha especie de estructura invisible que caracteriza todo o relato. É dicir, en todos os relatos hai unha dramaturxia, e hai unha estructura, cos gregos precisamente, bautizaron como estructura aristotélica, porque é unha idea así moi de Aristóteles, non? De dividir en presentación, nudo e desenlace. Por suposto, ten moitas subdivisións e moito desto, pero, bueno, en principio son eses tres actos, non? Pois a dramaturgia o que fai é recoñecer unha liña temporal común en todo tipo de relatos. É dicir, eses relatos funcionan sempre. De feito, hai dous profesores, Xavier Pérez e Jordi Ballón, que son especialistas neste tema. Son dos profesores da Universidade de Barcelona que escribiron un libro que se chama La semilla inmortal, un libro de cine que fala precisamente desta cousa. Só existen 21 temas a tratar, tanto no cinema, como na literatura, como na poesía, como en todo, 21 temas. É dicir, ese número tan redondo, tan exacto, bueno, tamén hai que pensar, non? Pero sí que é certo que hai unha serie de temas que se suceden durante toda a historia, na cultura occidental, quero dicir, polo menos, cultura oriental é outro tema, aí sí que non me meto porque non teño os coñecementos, e resultame moi fascinante, pero ao mesmo tempo moi escura para min, non? Pero, bueno, a cultura occidental recoñece 21 tipos de relatos según esta xente, e eses relatos serían, o que sempre se cita como exemplo é o da Odisea de Homero, non? Ulises voltando a casa, Penélope agardando, tecendo xersei, destecendo, mentre aparecían pretendentes, decíalles, bueno, vai vir agora Ulises ou non ven, non, ata que acabo o xersei non che digo nada, que tal, pois así. Non daba volto a casa, non daba chegado a casa, pasaban uns días, non daba chegado a casa, encontramos unha serie de dificultades, non daba chegado a casa. Este é o arquetipo da volta a casa. Isto está en moitísimas películas, está, por exemplo, nas películas que facían do Vietnam, Nacido el 4 de julio, El regreso, El cazador, que os soldados voltaban a casa e encontramos un mundo que descoñecían, ou xente que non daba voltado a casa, como no Ulises de Joyce, que bota todo o día fora. É dicir, dun xeito ou doutro, iso funcionou durante séculos na nosa cultura, o que pasa é que foi se adaptando ás circunstancias de cada momento, pero digamos que son temas que pertencen á condición humana, ou polo menos á condición da nosa cultura occidental. Ademais desta volta a casa, hai outra serie de temas máis modernos. A sociedade vai mudando e vai gañando arquetipos. É dicir, durante a era da Ilustración nacen outros arquetipos relacionados con anomalías sociais, con circunstancias sociais. Por exemplo, nace o do Don Juan, que é un arquetipo supermachista, porque por outro lado está o da muller adúltera, ou a muller adúltera encarnada no Madame Bovary de Flaubert. É un arquetipo totalmente machista, pero un arquetipo histórico que funciona e que nace durante a Ilustración. Bueno, hai un montón. O Mesías é un arquetipo, é dicir, non é só a historia bíblica de Jesucristo, é dicir, é unha historia que se repite durante a literatura. Aparece sempre un benefactor descoñecido que chega, os que chega aquí ao Caurel, un tipo que lle arregla a vida a todo Dios, non? Pois esa é unha idea que pervive durante ese tempo. E, de feito, bueno, esta idea dos arquetipos, que a mí me parece básica para entender un pouco o cinema e a dramaturxia en xeral, é unha idea que ten certos seguidores, sobre todo, nun mundo que tira máis ben cara a psicología, cara a psicanálise, e por aí durante o século XX. E, bueno, entre escritores estaría un tal Joseph Campbell,
e un guionista bastante recoñecido de Hollywood chamado Christopher Vogler. Isto é un pouco a historia da mitomanía, non? A mitomanía que, por certo, digamos que é unha desas fontes das que bebe o cinema a marxe das outras literaturas. O cinema, digamos que ten esa capacidade de encandilar estética a marxe da literatura. Con isto non significa que sexa mellor ou peor, non entro nese tipo de valoracións, nin creo que sexa mellor. A literatura ten tamén moito acervo, non? Pero, bueno, digamos que, non sei, ver o vestido branco sobre un extractor de Marlin en la tentación viva arriba, sabes? Ou ver a Cary Grant correndo por un campo de millo perseguido por unha avioneta, é dicir, hai toda unha galería de imaxes que fan que o cinema en sí teña moita vida propia que está metido no noso imaginario a marxe da literatura. Con respecto ao cinema da actualidade, recollo o fío de antes decía que o cinema empezou como unha barraca de feira. A partir da primeira década do século XX, un francés chamado Georges Méliès, nun galpón que tiña as aforas de París, empezou a facer películas utilizando narracións clásicas ou eventos ou acontecementos que se daban por exemplo, é moi coñecido unha peza súa dun cohete aterrando na lúa nun ollo da lúa, non sei se vos soa, é unha peza mítica do cine, o viaxe do home á lúa, está basada na novela de Verne. Digamos que é un desenvolvemento cinematográfico dese feito. Ele empeza a utilizar o cinema non como unha barraca de feira, sino como un mecanismo de comunicación, que é o que é. Bueno, pois a partir de aí sigue un pouco esa historia todo día de hoxe. O cinema de hoxe, o do século XXI, digamos que non é, con a aparición das novas tecnoloxías e todo isto, non é o cinema non é algo tan central no século XXI nas nosas vidas como foi no século XX. E, de feito, o seu maior produtor de cinema, que é os Estados Unidos, tuvo unha crise de personalidade, non unha crise económica, que despois unha crise de personalidade a raíz do 11 de decembro de 2001. Que todos sabedes que data é eso. Perdón, 11 de setembro. 11 de setembro de 2001, ca caída das Torres Xemelgas, co ataque que sufriron, pois foi un dano na autoestima do pobo americano. Isto era a primeira vez que por lo menos desde que existe o cinema, que se dá este feito. Isto notase nos filmes que fixeron filmes a partir dese momento, pois un pouco máis escuros, máis pesimistas, máis, bueno, sempre nos filmes americanos que se facían con pretensión de triunfar, sempre había como unha chamada épica, como uns valores nacionalistas que o seu país era, bueno, como o país elexido da terra, non? Cando viñan os extraterrestres acababan ali sempre porque había algo que os chamaba máis atención dese lugar que de outros, non? Pois pasan de repente a facer películas como Mystic River de Clint Eastwood, que é unha película totalmente pesimista, ou A 25ª hora de Spike Lee, que é outra película totalmente pesimista, ou mesmo Batman, e dicir, empezan a humanizar os heróis. Os heróis eran como unha cousa intangible, Batman convírtese nun tipo con moitísimos defectos, nunha especie de antiheroe, e que require unha especie de prospección interior, non? O que explica isto, xa vou avanzando, xa queda pouco, non sei como andamos ben de tempo, non? Bueno, acabo enseguida. É curioso porque estamos falando de patrimonio e todo isto, o cinema tamén é patrimonio, pero parece que se alonxa un pouco da idea central deste seminario, que era falar como de patrimonio rural e de todo isto. Bueno, creo que hai maneira de conectalo, sigo un pouco por aí. Pois que este é un patrimonio intangible, pero bueno. Hai unha cousa que, aparte da dramaturxia, que para min é central no cinema e tamén na literatura, que é o relato, é como unha especie de esencia, casi diría que política, que teñen todas as nacións. O relato, por exemplo, acompañou filmografías como a rusa. A Unión Soviética non sería o mesmo sen o acorazado Potemkin, que é unha película de 1926 na que se ensalza os valores da revolución. Pois o mesmo pasa nos Estados Unidos, outro tipo de ideoloxía, pero pasa o mesmo. Nos Estados Unidos utilizabas o cinema para chamar a xente á guerra, o sea, para chamar a xente que se alistara contra os nazis. John Huston, John Ford fixeron películas curtas ensalzando iso, bueno, e outras moitas películas. Casablanca é unha maneira de chamar o pobo, ainda que moi cáustica, moi cínica, de chamar o pobo contra a besta do nazismo, non? Tamén pasa o mismo ese relato mismo, os Estados Unidos ten moi claro a hora de falar do western, e isto é moi curioso porque o western é unha estética que se popularizou en todo o mundo, aquí tamén, cando non ten nada que ver con nós, o sea, absolutamente nada que ver con nós, pero é porque, bueno, aparte polo seu poder económico, hexemónico, militar e todo isto, sí que é certo que acadaron unha forma estética moi concorde co seu relato que fixo que fora proveitoso. O mesmo sucede co cinema negro, etcétera. E de feito,
Bueno, tiña aquí unha referencia a unha serie de literatos americanos da época, pero bueno, pero creo que é prescindible para que vayamos acorde co tempo. Volvendo ao do relato, claro, por exemplo, en Galicia ou en España é difícil este tema. Se comparas con países do entorno, en Francia o cinema sempre está moi acompañado do relato nacional. Onte mismo, curiosamente, sentín dicir na radio que Macron quería facer unha reforma para prohibir, é unha cosa que non me parece de todo mal, para prohibir o uso de dispositivos móviles nos pequenos nas horas de lecer, no recreo. É dicir, isto faz un debate nacional, é unha cosa que en España non sucede. E non só se fai un debate nacional, hai como 4 ou 5 películas francesas das mellores de todos os tempos, que son Au revoir les enfants, son Los 400 golpes, Los chicos del coro, que van sobre este tema, sobre a infancia, sobre os internados, sobre estas cousas. Quero dicir que está moi metido o relato en España. Joder, só se falaba de películas, que está ben, é moi necesario, pero un tempo se falaba de películas de guerra civil, pois un tempo que só se facían películas cómicas. Nunca estaba o relato moi axustado, non? En Italia tamén está axustado, que é un país que ten esa fama de caótico. En Italia hai unha relación entre a mafia, o Estado, a Igrexa, grupos revolucionarios terroristas, tal, o sea, entre todos esos elementos hai un relato máis ou menos consensuado, hai unha serie de películas que falan diso, películas como La mejor juventud, series como Roma criminal, películas como El Divo, de Paolo Sorrentino, etcétera, non? En España estás en iso, estás facendo un relato político que pode dar lugar a un cinema máis ou menos consensuado en base a ese relato. Galicia é outra historia. Galicia, a nosa terra, o noso país, isto é outra historia. Galicia asocia o cinema, igual que a literatura, a idea de que é un país esencialmente rural, que non é tan de todo certa, porque é un país bastante máis industrializado do que a xente ten na cabeza, pero sí que é certo que é un país onde ten unha pegada ao rural moi importante. Cito un crítico literario que se chama Harold Bloom, británico, que fala que acuñou un termo, unha ferramenta moi útil para falar destas cousas, que é o canon literario. Isto vale para a literatura e vale para o cinema tamén, porque ao final non deixan de beber das mesmas fontes, non? O canon literario é unha especie de referente abstracto que todas as nacións teñen a hora de crear unha creación literaria, non? En Galicia sería Rosalía de Castro, sería o espello no que nos miramos todos. Por exemplo, Xiona Boneira é un poeta moi parecido nese sentido, un poeta moi da terra, moi da saudade, moi desta cousa. E toda esa obra faise en torno a estas ideas, non? Da saudade, do mundo rural e todo isto. De feito, podese ver en moitas producións da televisión de Galicia certo parecido co parecido cultural que existe con Irlanda, con moitas películas irlandesas, non? A vida rural, o cura, non sei, Padre Casares, ou unha destas, ou Mareas Vivas. Xiran sempre en torno un pouco a esa idea. Si que é certo que apareceron unha serie de artistas agora que fan películas máis urbanas, que saíron dese molde de Chano Piñeiro, de Sempre Xonxe, de Mama Asunción, que son, non sei, Alfonso Zarauza, que fixe unha película que se chama Encallados sobre a crise do Prestige, pero é unha película totalmente urbana, ambientada na zona bella de Santiago de Compostela. Apareceu tamén 18 comidas, de Jorge Coira, que tamén está ambientada na zona urbana na zona bella de Santiago de Compostela. E, bueno, de Galicia vamos pasar, vamos para baixo e acabamos aquí onde estamos, onde somos a nosa querida Serra do Courel. Serra, que, por certo, isto non ven no do patrimonio, pero que isto é unha reivindicación que, además, contigo teño falado moitas veces, que me gusta facer. É dicir, a Serra do Courel é esa cousa que vai desde Fonlorca, onde nace o Olor, a Tambas Mestas. Non é só os límites estrictamente municipais, que isto é unha cousa que me gusta facer lembrar sempre. Bueno, aquí temos unha recente pegada do presencia do cinema. Fixo dúas películas que, por certo, ainda non vi, que teño un montón de ganas de ver, que son Tempo, dirixida por Manuel Valcárcel, e outra 30 lumes, dirixida por Diana Toucedo. A Diana Toucedo sí que coñezo, teño boa relación con ela, pero ainda non vi a película, quero a ver. Sí que recollen un pouco a testemunha desta idea de utilizar o arquetipo, o canon literario do rural, 30 lumes igual máis intercalada con certa ficción, 30 lumes que tuvo un certo éxito, que foi a Berlín, a Berlinale e todo isto. E, bueno, é inevitable que beban deses valores porque está unha zona rural e, por outro tema, que falábamos antes, que é unha zona onde o peso literario é brutal, é dicir, o valor da literatura creada no Courel con respecto á cultura popular é alucinante. Creo cousas como que o Xiona Boneira, ahora que traballo ali, pois, isto non é pelotilleo, Xio. Teño máis claro que é unha cousa útil, non é tanto algo do pasado, unha figura retórica, non, o sea, os padrenes cantaban cancións do Xiona Boneira, o sea, estaba metidísimo na cultura popular, é unha cousa increíble. Entón, como non vai estar metido no
na cultura popular cinematográfica, non? Bueno, igual que digo Xio Novoneira, pois Ángel Fole, que me quedei alucinado antes, por certo, cando leu Xulio, que dominio e cantidade de léxico manexaba ese home, que cosa espléndida. Xesús Manuel Marcos, Carlos Oroza, que tamén o cita o Xío, Xesús Alfonso Parada Jato, Sonia García, non se chama outra rapaza que escribiu o libro do Caurel, Fidel Clara Vilariño, eu mismo que teño que presentar unha novela, pero ainda non amadei o prelo, pero non me inclúo, creo que me falta algún por aí seguramente, sinto moito. E nada, por último, dicir que, bueno, aparte que foi un placer, todo isto, toda esta cidade da cultura que temos aquí, que parece testemunha tamén daqueles tempos da especulación, pero que é un grande orgullo ter, e que lle estamos dando unha certa vida con esta extraña primavera esplendorosa de eventos que estamos facendo no Caurel, pois iso, que de ruína, de dinosaurio, nada, isto é unha cousa útil e que hai que dar moito proveito, que é unha chulada de edificio. Así que nada, longa vida ao cine e longa vida ao Caurel. Moitas gracias. Bueno, pois agora, se os parece, facemos un pequeno descanso. Temos arriba para todos un café que non está preparado. Seguimos entón os relatorios desta mañá. Segundo programa, tócanos agora a intervención de Xosé Lois Foxo. Xosé Lois, todos o conocedes. Acabanse as palabras moitas veces para presentar a ponentes de tanto nivel, de tanta categoría, como os que temos e como os que vamos ter. É un luxo a nivel musical e a nivel cultural que Caurel parece que destaca en moitas artes, pero na música é un placer, é un privilexio ter a un musicólogo como Xosé Lois. Xosé Lois é licenciado en Filoloxía, é o director da Real Banda de Gaitas de Ourense, que leva o nome de Galicia de Ourense por todo o mundo, ademais literalmente por todo o mundo. E aquí no Caurel, Xosé Lois é o director do festival que todos os anos o Filandón de Músicas do Caurel, que está declarado como Festa de Interese Turístico Galego, e que este ano, se Dios quer, cumprirá a edición número 21. Entón, o mellor é escutar a Xosé Lois e a súa música, e agradezolle públicamente a súa participación, porque sei que tuvo que renunciar ou adiar compromisos importantes. Moitas gracias. Cando queiras. Bueno, pois eu teño que agradecer a José Manuel que invitara a un gaiteiro a este tema, porque os gaiteiros somos xente humilde, nada importante, e aparte ser de Romeor xa iso implica ser, dicía antes o Xío, que agora se presumía de ser do Caurel, pero cando eu fui no seminario aquela era unha vergüenza, era terra de lobos, era o peor que se podía pasar no ambiente urbano, ser do Caurel. Hoxe, por suerte, cambiaron as cousas, podemos presumir de ter un Caurel culto, de ter historia, de ter a mellor literatura e incluso a mellor música. Vamos, a mí gustame que estas cousas sean vivas, porque o meu non é falar, se iso tocar, pero vamos a empezar esta charla con unhas imaxes para que deixades que o Caurel ten moito que dicir hasta na música. José Manuel, dalle a primeira imaxe. Bueno, isto sitúanos un pouco, esta é a tésera de hospitalidade que apareceu en Ciro, que Ciro era unha ciudadanía romana, está a carón do castillo, polo tanto, era como unha urbe importante, e isto eran as primeiras mostras do dereito, cando aínda non se escribía o dereito en papel ou en pergaminos, empezaron a facerse estas téseras. Despois da cultura da antigüedade, estas foron as primeiras mostras de dereito, entonces nós temos, digamos, ese orgullo de conservar cousas como estas, que tiña que estar no Caurel, está no Museo de Lugo. Bueno, entón, pasamos. Vamos a ver, este gaiteiro foi esculpido no 1614.
Entonces, é a mostra iconográfica máis importante que ten Galicia e posiblemente Europa. Digamos, do punto de vista organolóxico, presenta unha gaita barroca, presenta unha gaita preciosa, e a vestimenta tamén é interesantísimo. Están dicindo que non hai en Galicia, nin coñecen en Europa, que eu son aficionado a isto, ningún documento tan importante que nos mostre non somente o instrumento, senón tamén a vestimenta. Todo este é o gaiteiro de Meirao, 1614. E este tamén do mesmo retablo, está no banco do retablo de Meiraos. Este é o zanfonista, cego zanfonista que mantuvo a cultura, digamos, inmaterial a través dos séculos, cando en Centro Europa se cultivaba a través de Beethoven a música culta, na Península Ibérica a música estaba na mão dos cegos, gracias a zanfonistas que este artista presentou, porque hai que dicir entre paréntesis que daqui sacamos a vestimenta da banda de gaita do Caurel, que Laura seguramente ainda ten na casa. Entonces fixemos a vestimenta de estopa, seguindo esta normativa que aparece no retablo da igrexa de Meirao de 1614. Pasamos. Este tamén é outra variante da vestimenta da época, un tamboril, un flautista, un tamboril, que isto un pouco reflexa o ambiente da época. Digamos, no Caurel vivía desta xente. O artista o único que fixo foi reflexar a realidade. Seguimos. Isto tamén indica como vestía, esta vestimenta tamén a recuperamos, como vestía e a pobreza, hai que dicilo, a xente, ainda hai pouco, a xente andaba descalza. Entonces, era un luxo poder andar vestido. É unha tocadora de triángulo que tamén reflexa esa vida. É o mellor documento que temos. Entonces, o Caurel ten moito que dicir en todos os sentidos. Entonces, no mesmo contexto da época, conservamos aquí na ermida, que podemos dicir que, digamos, a ermida forma parte dese corpus cultural desta área que dicíamos antes, comentabais antes, alguén, o Caurel non somente é o Caurel con capital en Sabana do Folgoso, senón que é toda a periferia desde o Berzo hasta Lóuzara, etc. Por lo tanto, a danza de ermida, que eu recollo nun dos libros de música do Caurel, é a danza da época. Posiblemente eses músicos tocaban esta música. Entonces, é un documento absolutamente vivo. E agora vamos a pasar a outro, evolucionando no tempo. Dicíase que en Caurel, en cada lugar do Caurel, había un gaiteiro. E eu creo que era verdade. Este gaiteiro é de Santa Eufemia, José González, que fixemos tamén un homenaxe en un filandón. Entonces é unha mostra viva de que é verdade que en cada pueblo os padernos, antes de ser músicos de metal, foron gaiteiros. Entonces esa simbiose entre música, gaita e gaiteiros, pois no Caurel faise máis viva que en outros lugares de Galicia. Eu sempre digo que agora xa desapareceu, porque o Caurel, estamos falando dun Caurel do pasado, o Caurel do pasado, porque o presente, desgraciadamente, xa casi non quedamos, todos tuvemos que marchar, casi todos. Entonces, nas familias do Caurel presumíase, en moitas familias, de ter un patrimonio propio, histórico, a nivel romances e cantigas. Por exemplo, Hilda de Ferreirós herdou eses romances, ou a señora Elvira de Santa Eufemia, herdaron os romances da familia, que se llevan transmitindo, incluso non se cantaban por aí nas matanzas. Era un patrimonio cultural, e isto é diferencial, posiblemente, hai quen dice que non, pero eu creo, porque estuve en Caxenes. Entonces, eso é o que nos diferencia, posiblemente, e é o orgullo do Caurel. Aquilo da vergonza que tiñamos cando salimos de aquí por ser do Caurel,
e agora convertímolo en un honor. Hai que mantelo. Bueno, este sin os conocéis, que é unha continuidade, os dous irmãos do Carballal, que ainda mantenen esa tradición viva, que por certo tocan moi ben. Seguimos logo vendo. Bueno, estes tamén os conocéis porque é unha mostra viva. E quero dicir unha cousa chegada a este punto que é moi importante. Se facemos un recorrido por os concellos de Galicia, as orquestas, nadie ten creatividade. Todos tocaban a música que lles viña en moda. Pero os padres non fixaron eso solo. Tocaron a moda, pero tamén crearon. E tuveron a suerte de contar con un xío que estaba aí, creando letras, como A Pastora ou No Bicarelo do Bico do Brelo, que acabamos de gravar con a letra original, que non sei se a terás. Sí, a letra original do Bicarelo do Bico do Brelo vai salir un disco, que a música cantada por un alcaurelá, que é a Lucía, do Índice. Entonces, digo que no Caurel, gracias á sensibilidade do xío, é que os padernes sabían ler música, estudiaban música, sabían partitura, podemos ter un patrimonio propio. Por exemplo, a Pastora, o Bicarelo do Bico do Brelo, varios pasodobles, algunhas rumbas. Polo tanto, o Caurel, no tema da música, hai que deixar a parte. A parte, como digo, en cada lugar había un gaiteiro, e tamén na música culta, como dicir, os padernes foron ese exponente diferencial que nos honran, como sabedes, fixémoslles fai 3 ou 4 anos un monumento, e aí está, é unha das miñas teimas. Fixenlle, tamén potenciamos un monumento a señora Elvira de Santa Eufélix, por nos haber transmitido 130 romances. Fixémoslle tamén a Hilda na súa casa unha placa, porque a señora Elvira era a avó do Filandón, Hilda era a madriña. E o día 22 de xuño deste mes imos inaugurar a Ribeira do Louzarela un monumento. Como sabedes, a música do Caurel non solamente, como dicéis antes, eran cantigas, sino que era música, creatividade propia. Por exemplo, os brindos, que o Ribeira é o último testimonio que queda, eran aqueles cantares improvisados que cando se casaban, pois facían a festa, como sabeis, na casa, entón viña a mocedade do pueblo, dos outros pueblos, cantar os brindos improvisados. Pois eso solamente o hai en Caurel, no Cebreiro. Sei que seguimos presumindo de ser de aquí. Bueno, esta é unha mostra. Despois deso, seguramente está Laura por aí nesta foto tamén, que é unha gaiteira. Fixamos unha escola de gaitas en Noceda por os anos 90 e pico. Entonces, xa vos fixades, cantidades de non sabían Caurel. Hoxe non nos hai en todo o colexio. Entonces, bueno, conseguimos ensinar a moitos rapaces, transmitirlle sensibilidade, e, se te acordas, Laura, solamente aprendemos música do Caurel, non tocábamos de outras cousas, porque é suficiente. Sabedes que hemos publicado 3 tomos de música do Caurel, temos tamén os últimos brindeiros de Forgas, temos tamén outro cancioneiro do Encia, e o cancioneiro antropolóxico de Quiroga e Montañas do Loro. Todo ele recolle en torno a 3.000 melodías diferenciadas do Caurel. Espero que algún día os que veñan se dediquen a estudiar eso. Bueno, é un dos outros traballos. Aquilo é verdade. En cada lugar había un gaiteiro. Dino de Piñeira, que foi alumno do Caxeño de Louzara, que sei que era un dos gaiteiros máis importantes que había por aquí. E depois falaremos do gaiteiro desta gaita, que ainda seguramente era máis importante. Este é un gaiteiro de Romeor, Antonio de Galego, que me ensinou a min a tocar a gaita, pequeno. Tamén hai que dicir que os gaiteiros, os músicos de Romeor, tamén anduveron todos os lugares de Caurel, da zona do Encia. Tamén é outro testimonio máis da vida, esa que entronca o gaiteiro da época barroca, de 1600, hasta os nosos días. Este é Domingo do Regueiro, que é el mismo,
Regueiro de Rocireixa, el mesmo construía as gaitas e vivía nunha casa que tiña ese prestigio medieval, tiña dereito de asilo. Os Regueiros, se non a conocedes, Rocireixa de abaixo, aí está a edificación, debe ser por 1600. Está a señora Amadora de Galego, que foi unha gran transmisora de cantares medievales. Tamén sabía o cántico do apalpador, que a verdade é que cando éramos pequenos dicían que había que manterse o fin de ano que viña o apalpador, pero tampouco había tanto rollo como se están inventando agora. Era unha cousa moi simple, era unha figura máis ben idealizada. Non te a saco a pena, que eu sei que se non me contaba, pero bueno, hai que dignificar o noso Papá Noel. Non odiamos. Temos que viña, pero non odiamos. Sí. Sí, ou igual non sai nada. Bueno, tamén o que digo ten pouco valor, entonces. Sí, síguelo pasando para comentarles. Esta é unha das músicas que eu lle recollín á señora Amadora de Galego, que tampouco non aparece por aí en lado ningún. Isto é unha estructura antigua, non é unha muñeira definida, como a muñeira de Chantada. Son músicas que ten unha estructura distinta. É cando sabedes que, claro que o sabedes, as músicas evolucionan. A muñeira, tal como a temos hoxe para bailar, aparece sobre 1850. Digamos, a muñeira que tocamos actualmente non é esa música celta que idealizamos, é unha música relativamente moderna. A música antigua, en estrutura de 6x8, sí que pode ter centos de anos, pero hai que ter cuidado con estas cousas, a nivel ser prudentes, cando non sabemos, e desto sabemos moi pouco, porque a música para gaita empezou a escribirse sobre 1890 por os gaiteiros 30 de Tribes, escribían na escala de re, que nos mantemos como diferencial. Bueno, esta é unha aí non ten a letra, pero como dicíamos antes, é desa creatividade distinta do Caurel. Que é a pastora do Caurel? Pois José María Raposo adaptoulle a letra, o xío, o teu papá, que por certo te agradezo que o nombrar 23 veces da tua conversa, é moi importante, que hai que apreciarse. Gracias. A Pastora é unha obra interesantísima, ten un fragmento que é como unha jota. Despois ten outros dous fragmentos que son música non tan alegre, pero sí que é alegre a Pastora. Digamos que en Caurel, e as muñeiras do Caurel eran moito máis rápidas que noutro lugar de Galicia. Padrones tocaban a muñeira moi rápida, e unha variante era a carballesa, que tamén é outra música desta zona. Bueno, pasamos, sí. A Angelita do Baño tamén brindaba nas bodas. A Angelita do Baño tocaba o bombo, o gaiteiro de Mostaz, Fallacas de Mostaz, e ainda viva a Angelita, é unha cantora extraordinaria e ainda é a mellor persona que a cantora. Este é o Rivera de Louzarela, o cantor dos lindos. A ver se vos podeis achegar o día 22 a mediodía, porque aparte fixémoslle un monumento e pedimoslle axuda á Xunta de Galicia, pero non contesta. Entón, ímoslo pagar con nós, xente a nivel privado, vai pagar o monumento. De cultura temos que manter nós, porque os que están arriba ten que pensar igual en buscar votos e isto non nos reciben siquiera, pero bueno, aí estamos. O importante é facer cousas que así é como se mantuvo a cultura nos pueblos, non polo que lle pagaban, porque os padres iban cos trastos hasta cerca de Ponferrada, case non irían nin polos cartos, iban porque les gustaba e alegraban, e era a vida da xente, era a vida dos pueblos. Esta é a orquesta de Romeo, non vale a pena, tocábamos por aí de vez en cuando en varios pueblos, sí.
foi na campa. Esta foto foi na campa. Este é o Casino de Lóuzara, un dos gaiteiros máis emblemáticos que tocaban nas bodas. Emblemáticos desta contorno. Sí. Son dous monumentos, Nunila e Hilda, Nunila e a señora Elvira, de Santa Eufemia, esa xente que sabía todo, porque dicíame a señora Elvira, cando acordáis, bueno, xa non vos acordáis, porque nin eu me acordo, que viñan os cegos e traían as coplas de cordel, que eu teño unhas 500 coplas de que fui recopilando. Entonces a señora Elvira dicíanlle de Nina, dicíanlle, apríndias, porque xa van preguntar. E cando tiña a señora Elvira 100 anos, eu andaballe preguntando as coplas. E foi así, mire, agora pregúntollas. Sí. Hilda, que aparte lle fixamos un disco, tuve unha suerte de poder facer o disco, que é difícil, porque facer un disco e DVD como lle fixamos igual costa 7 ou 8 mil euros. Como pudemos, fixamos un disco precioso, porque Hilda cantaba demasiado ben, eso era glorioso. E ainda temos a suerte de ter ese DVD, ese CD que queda para a posteridade. O Caurel sigue sendo importante a nivel gaiteiros. Este é un home de Parada, Reinaldo Azar López, e estaba tocando en Moscú, na división, cando foi a división azul, que lle mandou Franco Pralo, pois tocando en Rusia. Quero dicir que poucos gaiteiros de Galicia foron tan lexos, aí está ese testimonio, tocando en Moscú. Gerardo de Mercurín había que deixar solo. Cando empezaba non acababa. Entonces tiña unha fuerza increíble, era moi bon músico. Eu fixenlle un vídeo tocando o Bicarelo do Bico do Brelo, que aparte fixadevos que ten, eso xa, o poema en sí xa ten ritmo, o Bicarelo do Bico do Brelo. Pois Gerardo tocaba todo, improvisaba. Acórdome que na festa en Moreda, cando salira un raio de sol, foi sair para un lado co saxofón, en 5 minutos xa traía esa vida, un raio de sol. É dicir que leía moi ben o pentagrama. Bueno, estes son os tocadores do corno celta, porque en Caurel, para chamar ao concello, ou a Beceira, tocabas os cornos. Noutras formas tocábase a corneta, por aquí era a tradición. Xan de Vilar e Manuel Douteiro. Son os padrões nas primeiras épocas. Cando deixaron a gaita, tiñan ao principio un cuarteto e pasaron a tocar xa música de metal. Este cando marchaban para Barcelona, cando o Caurel empezou a desaparecer, a caballería cargaba para ir ao coche de línea. Grabando ya Francisco do Carballal, como se dice cando se lava o saco así arriba? Eso. Pois ainda levaba o saco así, Eso sí que pasou a historia. Francisco do Carballal que cantaba como os ángeles. Sí. Este era o cego do Outeiro, que naceu no 1892, que estaba celebrando Alfonso XIII os fastos da conquista da América. Entonces morreu en 1945, pero foi dos cegos máis importantes que tuvo Caurel, que transmitiu melodías preciosísimas e compúxoas. Sí, inda ahora se conservan vestixios de xente. Pois eu conocí o cego do Outeiro que iba cantando, porque conocía aí ben, que vivía aquí en Sabana, a filla Celia, que iba tocando bombo, fixo realmente obras preciosas, e era do Caurel, digamos, o cego do Outeiro. Entón, claro, ningún de nós o recordamos de que estamos aquí, pero quedou, eu recollí máis de 20 romances del. Bueno, aquí, isto é a orquesta de Iriz, digamos que había orquestas por todos os lados, e todos vivían. A orquesta de Iriz foi moi interesante. Eu recordo cando viñan a Romeor, que daba gusto oílo. Tocaban o requinto e tiñan
un sonido precioso de orquesta. Bueno, para que teñades unha idea un pouco da música do Cabral, gracias. Toco vos unha... Esta é unha das gaitas que tocaba o Fallacas de Mostar, José María. Entonces, ten un sonido especial, e ten unha digitación especial, non se toca como as outras gaitas. É dicir, que normalmente tocamos así, abrimos os dedos, está que ir buscándolle. Eu non o vi tocar, pero dicía o carpinteiro de Romeor, de Manuel do Xas, Manuel, que dicía o Fallacas que o dedo pequeno era a alma da gaita. Iso é moi complicado facer eso. Hoxe vedes por aí gaiteiros, pero casi nadie chega a ese nivel. Entonces, con ese testimonio eu vamos facer un trociño dun cantar que se mantuve aquí, que é o son dos eidos, que é como unha especie de alalá, e bueno, para que vexar como sona esta gaita. Agradezco vos o vosso cariño, pero levo moitas farapallada na cabeza. Teño que estar prometando internacional de gaiteiros, onte estuvemos en Silleda, agora teño un concerto Carreal, entonces non teño tempo de ensaiar. Entonces así, pois que sería, pudo haber sido moito mellor para un cariño. Pero vamos facer unha cousiña que é outra gaita moderna, para que percibáis un pouco a diferencia de tono. E vamos tocar unha melodía que se chama Morreu Anxelo, que é unha melodía que pode ter centos de anos, tamén reflexa a historia dunha persona. Entonces, Morreu Anxelo, que tamén o tocábamos allí cavando do Cabral a instancia.
Gracias por me aguantarme aquí. Vale, pois benvidos todos, bo día. Permíteme, Jesús. Bueno, temos con nós a continuación a Jesús Alfonso Parada Jato, Suso de Meiraos, que é veciño noso. A veces non apreciamos o que temos ao noso carón por cotiá, porque pensamos que sempre o temos aí, e botámoslo en falta cando nos falta, valga a redundancia. Eu penso que moitas veces o traballo, o esforzo que fai Suso, se me permites, o Jesús, é encomiable, porque esa recopilación, esa traslación a un soporte material físico como é un libro que perdura, dos usos e costumes do Courel, é un traballo ímprobo e valiosísimo. Jesús Alfonso Parada é diplomado en traballo social e un home tamén da cultura. Por iso temos a honra de telo aquí. Entonces, cando queiras, procede ca tua ponencia. Bueno, darvos a benvida, agradecervos a vosa presenza, tamén agradecer a José Manuel o feito de haberme convidado, e moitas gracias. Como temos un tempo moi limitado, pois vamos principiar xa, porque teño que pedirvos excusas porque se cadra a miña presentación é un pouco demasiado longa, pero bueno, vamos ir a ver se son quen de facela enteira. Vou a falar de as lendas, os contos de tradición oral, os aviños de labranza e tamén dunha unidade social moi rechamante que hai aquí no Courel. Quixera tamén dar a benvida, pois como fago sempre, empregando o sistema pictográfico de comunicación. É un método, un sistema alternativo aumentativo destinado ás persoas que teñen algún tipo de discapacidade. Pois un traballador social ten que mirar sempre de promover a integración das persoas con discapacidade. Bueno, pois vamos alá. En primeiro lugar, o concepto de lenda. Que é unha lenda? Pois lenda é unha narración sobre uns feitos que se foron ao longo dos séculos elaborando, deformando, ata convertirse no que son hoxe, relatos de un gran valor histórico-cultural que nos falan pois da nosa historia, do descoñecido, do diaño, da morte, dos mouros, dos tesouros soterrados, das meigas. Novamente, os cadriños estes do sistema pictográfico que están a dicir o mesmo que digo eu, pero con esa linguaxe adaptada pois ás persoas con discapacidade. Os tipos de lendas eu calificaría deste xeito. Históricas son estas baseadas en feitos reais, como por exemplo algunhas que nos falan desa desaparecida aldea do Lago, entre as aldeas de Moreda e Campelo, e doutra que tamén desapareceu, que foi Pontalor. A lenda da aldea do Lago, ali por riba de Moreda, pois sempre se dixo que había unha aldea, da cal ainda quedaban hasta hai pouco as ruínas, e mesmo celebraba a feira de gando, pero as pelexas aí se ve que eran un día así e día tamén de cote, e un día houve unhas mortes e decidiran pois abandonar a aldea. Logo, rifaban pola imaxe do San Mateo, os de Campelo querían a eles e os de Moreda tamén. Que fixeran? Pois acordaran que o que primeiro chegase ao lugar do outro día, pois levaría a imaxe do San Mateo para a súa capela. Os de Moreda fixeron trampa, dormiran no lugar e foron os primeiros en chegar. E o San Mateo está na capela de Moreda. E a aldea do Lago existiu, hai unha proba no tumbo da casa do hotel de Quiroga con data do 27 de maio de 1489, segundo a cal Rui González de Chan de Pena doaba o lugar do Lago ao seu fillo Gil Fernández.
Aí está a transcripción. A lenda de Pontalor, entre as aldeas de Piñeira e Lousada, houbo esa aldea, da cal ainda quedan esas ruínas que vendes aí, e, bueno, a derradeira habitante desa aldea foi a señora Dolores, que foi a que casou co gaiteiro de Mostaz que Foxo nos falou del. E, bueno, aquí hai unha lenda que o dono da ferrería, que tamén tiña ferrería, pois era un dono con moitos cartos, soberbio, e un día dixo que el nunca voltaría a pasar fame. Tiña moitos cartos, pero un día, por castigo divino ou por capricho meteorolóxico ou polo que quixese, desatouse unha forte treboada e levou a ferrería para sempre e o dono ficou na miseria. E, polo tanto, outra lenda histórica. As lendas de Mouros, moi abondosas, toda a ruína que atopamos hoxe por aquí, que non se coñece a súa orixe, un penedo de xeito caprichoso, tamén se supón obra dos Mouros. Aí temos a lenda do tear de ouro da pena de Supena entre as aldeas de Vilasivil e Miraz. Nesta pena sempre era como un reloxo natural para as aldeas de Vilasivil, Meiraos e Parada tamén. Segundo me contaron en Parada, pois tamén era frecuente que ollasen a evolución do sol nesa pena. Pois ben, esta pena foi o orixe de moitas lendas de mouros e tesouros. Unha delas, pois, afirmaba que había un tear de ouro soterrado ali no interior da pena, e que os veciños de Vilasivil, cando andaban a traballar naquelas leiras, pois escoitaban o tac-tac do canto do tear. E se paraban a escoitar, pois todo ficaba en silencio, non se escoitaba nada. Cando volvían a traballar, volvían outra vez tac-tac o canto do tear. Outro exemplo das lendas sería as de tesouros. Os tesouros tamén son unha constante nas lendas desta contorna. Circulou por aí unha das moitas versións que tivo o Ciprianillo, que aquí chamaban pois o tumbo dos tesouros, era unha gaceta máis de tesouros localizados no Caurel. Aquí temos este chanto, que se vos fixades non pega nada na contorna. O castro de Vilasivil pois son todo pizarras e este chanto pois é calizo. A xeito de tapa vese que veu doutro lugar, non sei se realmente acubillou o tesouro ou non, pero vese que foi posto aí de xeito artificial. Entón, pois, bueno, decíase, segundo o tombo, que nese castro había un grande tesouro, pero custodiado por unha serpe moi gigantesca e por un grande manancial que asolagaría a quen fose escarbar ali. Un día a veciñanza de Vilasivil pois colleu os apeiros, foran ali na súa procura e toparan ese grande chanto que vos puxen antes. E, bueno, cando estaban a acabar ali, a escavar, sentiran os bufidos da serpe. Nesto produciuse un grande tremor de terra e mesmo o sol baixou varios graus, pero non como se di por aí moitas publicacións de temperatura, foi de posición, baixou. Sempre se dixo que a partir desde aí o sol non se puñía por donde se puñía antes, que se pon un cacho máis abaixo. E os veciños, pois, fuxiran asustados. O follo aínda hoxe se atopa, está recoberto de silveiras e de brozas, pero bueno, aí está. E o chanto foi colocado de zarrume nunha parede dun eiro que ali está. A lenda do tesouro da fonte da capilla. Digo capilla porque, bueno, debemos conservar tamén as verbas caurelás. Xa sabemos que é capela no normativo, pero en Meirao sempre se dixo capilla, que non morran as verbas caurelás tamén. Nesta fonte, pois, era unha fonte un tanto curiosa. Había 4 caños nunha rocha e, bueno, ali decían que había 2 olas de ouro e unha de veleno no medio. Iso era o que dicía o tombo, unha das gacetas esas das que vos falei.
Un día, pois, foran dous veciños de Caurel, un deles era o meu tío avó, por eso sempre se contou na casa esta lenda, e foran ali a ler un esconxuro. Eso sí que foi real, porque os meus devanceiros sempre o contaron na casa. Puxeranse a ler o esconxuro e prenderan unha fogueira, porque se vei que era ao raiar o día, e, bueno, nestas, cando estaban a ler, soprou un refacho tan forte que arramplou ca fogueira e non deixou nin as faíscas. Eles fuxiran asustados e ende xa máis volveran ali na procura do tesouro. E logo temos as narracións fantásticas, as lendas fantásticas, que son narracións que se asentan nalgún feito histórico que se foi deformando ao longo do tempo. Aí temos a lenda do pasadoiro do Castelo do Carbedo, segundo a cal había un pasadoiro subterráneo que comunicaba o castelo ca igrexa de Esperante, e os chanzos da escaleira que o comunicaba eran de ouro. E logo, aí temos a lenda da campá da igrexa de Meiraos, a campá grande, unha lenda que se contou tantas veces que se foi xa desvirtuando, xa non cuntana sempre polo final, a ver se desta vez o pago ben. Pois a campá grande da igrexa de Meiraos era unha peza monumental, algo que non tiña nada que envexar ya a Berenguela ou a campá de Toledo. Era unha peza tan monumental que as vibracións chegaron a ser tan fortes que solamente podía ser tanxida por un xordo, porque ninguén podía resistir aquel inaturable estrondo. Hoxe en día foise fundindo, rachou, fundiuse, amañouse, e, bueno, xa nin é tan grande, nin é tan sonora como foi en tempos. E, bueno, un día había un veciño da aldea de Miraz que tiña unha vaca moi boa, trouxo 2 xatos, algo impensable por aquelas datas que escaseaba o alimento. E, bueno, a muller un día foi á mochila, e o dono, pois, reñeulle, rifoulle, porque tendo 2 xatos non podía quitarlle o leite. Entón, co cabreo, quitoulle a canada e tiroulle o leite ao carrelo dos xatos. E logo, cando os xatos medraran, o home andaba traballando con eles nunha leira, picounos a mosca, e claro, fuxiran e foran a caer ao Pozo da Grada, que aquí teño unha imaxe. Aquí está, a campá grande, hoxe xa non é tan grande, quitaranlle un cacho por ambos os dous lados, e aquí está a cascada, a fervenza. Aquí na base hai unha poza moi grande porque o río cae dende moi alto, todo o caudal que leva e provocou unha poza moi grande. Aí está o Pozo da Grada. Entón, pois, os becerros foran a caer aí. E dali a un pouco, pois, o veciño viu como unha moura saía cos becerros xunguidos tirando pola campá que a levaran á igrexa. E desta campá, pois, bueno, dicíase tamén que as súas badaladas ecoaban hasta o Cebreiro, era algo impensable, non xa pola distancia, senón pola diferencia que hai de altitude, e que as mulleres embarazadas non podían achegarse a ela cando estaba soando polas fortes vibracións. E logo temos o número 5, que serían as lendas moralizantes. Son estas que conteñen por normas, indicacións de condutas consideradas válidas tanto para o individuo como para a sociedade. Aí temos a lenda do castiñeiro na noite boa. Segundo a cal, pois, o castiñeiro, esta árbore tan daqui, enxendraba o seu froito coincidindo ca hora do nacemento. O día 24, ás 12 da noite, os gromos do castiñeiro baixaban ao chan en sinal de adoración. Entón, un home quixo ir mirar a ver se era certo ou non, a súa ousadía e irreverencia tivo como castigo ficar cego para o resto da súa vida. E logo temos os contos de narración oral que chegaran hasta nós, pois, transmitidos de pais aos fillos, de avós, nas longas noites do inverno,
cando se agardaba a quenda para moer, forman unha parte moi importante da nosa historia. Algúns deles tamén teñen unha clara función moralizante, como veremos máis adiante. Eu escollín dous, fixen unha escolla destes dous pola súa relevancia, a importancia do traballo. Pois nunha sociedade como era a do Caurel, basicamente agrícola e gandeira, o traballo físico tiña unha grande importancia. Para comer había que traballar, senón non se podía comer. Este conto pois fala diso. Pedinlle o leite á vaca pediu unha erva. Pedinlle a erva ao prado pediu unha rega. Pedinlle a auga á presa, e a presa pediu unha queda. O xeito, o traballo, as gañas de traballar. Se non se traballaba, non había que comer. Todo era a base de traballo. E temos o conto da Desidia, que dicía: Desidia, ten fame? Teño. Quere pan? Quero. Vaya polo coitelo. Ai, señora, xa non yo quero. A Desidia era tan preguiceira que por non ir a buscalo o coitelo pasaba sin comer, quedaba sin comer. E logo, os aveños da labranza, xa sen que hai cantidade inxente deles, eu aquí só podo falar, non sei se dá tempo, como vamos de tempos. Pois moitos deles foron esquecidos, sobreviven agochados nos fallados, expostos como elementos decorativos que xa perderan a súa función, e no peor dos casos rematan nunha fogueira. Eu teño visto pezas de museo aí ou mal vendidos por unhas míseras perriñas de nada. Novamente dou un paso a estes cadriños que están contando o mesmo que dixen eu, aínda que aquí non haxa ninguén cunha discapacidade. Eu sempre miro de promover a integración das persoas así con discapacidade. O carro pois empregouse non só para carrexar todo tipo de cousas. Foi unha mesa nas festas, para rapar ovellas, para dormir, para botar unha sesta. Consta de 2 rodas, un eixo, un ribabai a chela, bueno, xa aí tedes todo a descripción. E, bueno, como curiosidade citar que en tempos pagouse un imposto á excelentísima Diputación de Lugo pola licencia de circulación dos carros. Algo que no 1959 era de 15 pesetas, que era diñeiro. E, bueno, aquí temos un gráfico que, bueno, estas son as orellas, o cabezaño, a chela, as rodas, o eixo, as treitoiras, que son estas 2 pezas así a xeito de pinza que suxetan o eixo. E aquí detrás vai a correa do argola, do arrecadén. Aquí se enganchaba outra parella para que nas baixadas adetese o carro, era como un freno. Logo están as ladrañas, algo totalmente esquecido, que eran 2 táboas de cerdeira cóncavas que se suxetaban nos estadullos ou fungueiros. E logo adetían pois as cargas de nabos, de terra, de esterco, e aquí van os brións onde se suxeitaban as cordas, os liames. E logo, bueno, os carros hai de 2 tipos, non son todos iguais. Hai os de cravos e os de lamión. A diferencia está no canto da roda. As de cravos, retirei aquí un cravo para que se vexa mellor, o borde da roda estaba feito con cravos. E nas de lamión, pola contra, tiñan 2 pezas semicirculares que xuntaban aquí, polo tanto, hai 2 tipos de carros diferentes, non son todos iguais. E logo está a gambela, no Caurel, cambela. Volvo a facer un chamamento para que non morran as nosas vergas, as vergas caurelás. Trátase dun arado curvo moi forte e diferente de outros arados, que a xente adoita trabucarse aí que todos son iguais, pois non. É un aveño feito cunha raíz case sempre curva de bidueira, que é desta que xorde nos valados. Empregouse para abrir os terróns cando se facía a cavada nos montes e axudar a labrar a terra.
tamén para abrir pois sucos fondos cando se colocaba unha tubaxe, cando non había as maquinarias que temos hoxe en día. Aquí temos un gráfico, porque estas cousas explícanse mellor nun gráfico. Este é a rella, a rabiza, o agarradoiro, o temón, o chavillo, é unha chavela, pero en Caurel decimos chavillo, e a cincha, estas pezas metálicas que suxetaban ambas as dúas estruturas. E logo, o arado de pau, os arados, hainos de dous tipos. Temos o arado de pau ou romano e o arado de ferro ou americano. O arado de pau pois, presenta dúas variedades tamén. Dúas variantes. O de rella, que leva unha peza metálica e cilíndrica no dente, con punzón, e o de palmela, que é unha peza metálica plana e triangular que vai cravada no dente. E logo está o de ferro americano, que é moito máis evolucionado, volteaba a terra, regulaba a fundura do suco e supuxo no seu día unha auténtica revolución para o agro. Pero claro, necesitaba tamén dúas parellas de tiro que só ás veces eran a tranco. Aquí temos un gráfico. Este era o arado de rella, que leva unha peza aquí, que é a rella cilíndrica con punzón. Pola contra, o de palmela leva unha peza triangular e plana que os diferencia. Iso é o temón, a teiroá, este que vai aquí, esta peza que regula a fundura, e logo a rabiza. Este era o arado de ferro, unha vertedera moito máis elaborado e máis traballado, pero necesitaba un maior aporte de tiro. Neste gráfico, pois aquí volven a aparecer as partes, chavela ou chavillo, temón, a teiroá, estas son as orellas, o dente, aquí vai a rella ou a palmela e a rabiza. O significado destes abeños pois trascende máis aló do meramente funcional, porque se vos fixades, atopamos gravados de arados pois nas vellas portas, dos sequeiros, das cabanas, mesmo das casas. Aparecen pragueados por todas partes. Polo tanto, para min ten un probable carácter máxico protector. O arado era un dos principais abeños de labranza aquí, pois tamén é de supoñer que tiñan un carácter máxico e protector. Aquí están representacións talladas así, gravados ca punta da navalla, cunha precisión asombrosa, porque este facías a man alzada, teñen unha precisión aí impresionante. Aquí temos o xugo, que é un toro dunha árbore cunhos encaixes moi traballados, onde se colocaban as correas, se poñía a molida, que era esa almofada que vai na cabeza das vacas, e logo facía as lazadas e tapábanse ca cuberta, que era cunha pel de can. E na parte central ían as correas do sobrexugo, que mediante unha peza metálica rectangular que era o alcuseiro, enganchabas o xugo ao carro e a outros apeiros tamén, por medio do loro, que era unha soga cunha espita curva de madeira. E logo as correas de sobrexugo regulaban tamén o peso que recibía cada unha das reses, pois ao desprazalas cara a un lado, ese animal soportaba unha maior carga. É o que se dicía poñer unha correa a esa vaca. Se se desplazaba a correa para ali, esa vaca, por castigo ou polo que fose, porque tiña máis forza que a outra, soportaba unha maior carga. Aquí non lle puxen o rótulo xa para non cargar moito. Esta é a mulida, estas son as correas de sobrexugo, o alcuseiro, que é esta peza de aquí, o trinque, e o número 1 é a mulida, a cuberta, que vai por riba da mulida, e case sempre era de pel de can. O trillo, pois é unha grade que consta dun armazón de madeira,
así de xeito rectangular, cun agarradoiro que é a rabiza, os dentes de ferro e cunha chavela na punta do timón, onde se encaixaba o xilete. O rastro de varas, que xa vai quedando en desuso, en algunhas aldeas xa nin se utilizaba, como por exemplo tal era o caso de Vila Civil, que empregaban pois, unha pola da ciñeira enganchada, nunca traballaban co rastro de varas. Costaba de 3 paus verticais cravados no chan, sobre os cales se entretecían as polas de carballo, sempre dobradas hacia cara adentro, porque se iban así, enganchaban as puntas na terra e rompían, tiñan que ir sempre dobradas hacia dentro, había que cantalas nunha fogueira para que non rachasen e colocalas, pois eso, cas puntas cara adentro. Tiña tamén forma cóncava para botarlle vir aos terróns ou croios para facerlle peso, enganchabas o xugo por medio do trinque. Aquí temos pois un exemplo do rastro de varas, e un arado que é de palmelas, se vos fixades, aquí ten unha peza plana e triangular, por lo tanto era de palmera. Ese cativo que está aí son eu, digo, pola lei de protección do menor, que as fotos dos menores non poden andar aí tamén de calquera xeito, pero como son eu, pois non pasa nada. E logo, por último, pois, temos que falar das unidades sociais, alén do concello, a parroquia, a aldea, a vila, que todos coñecemos, aquí hai unha ben rechamante. O Xío antes falou, pois, da Casa do Crego, pois, aí está, a casa. A casa era unha unidade social que englobaba a máis do hábitat, os eidos, o gando, e tamén as persoas. O Xío era da Casa do Crego, da Casa da Fonte. Isto era a casa, unha unidade social certamente rechamante. E, bueno, xa me despido co sistema pictográfico de comunicación novamente. E, bueno, agradecervos a vosa presenza, o interese, e tamén... Bueno, vamos a seguir entón a ponencia desta mañá con María Moure. María Moure é farmacéutica, é gran amante do caurel. Onte falábamos que la sentíase caurelá a todos os efectos, con que iso prestixa a Caurel, que a xente se sinta de Caurel sin haber nacido en Caurel, que iso fala do seu sentimento. María fixo un estudio etnográfico, vou decir etnográfico porque tamén forma parte, unha parte do teu traballo foi etnográfico, etnobotánico. Adaptou o coñecemento científico que sobre o uso das plantas estaba na farmacopea, os usos e costumes que esas plantas se lle daban no Caurel. Tuvo múltiples informantes de calidad, informantes que levaban á práctica o que dicían, e ese traballo de campo, esa recopilación inédita, esperemos que por pouco tempo, será un recoñecemento máis hacia ese patrimonio inmaterial que é o coñecemento e o uso das plantas, a etnobotánica en Caurel. Moitas gracias por acompañarnos, María, e cando queiras. Moitas gracias, José Manuel, moitas gracias á organización e a todos por estar aquí. Igual non podo moverme tanto como habitualmente, poñerme de pé, sentarme tal, porque a ciática hoxe parece que me dá un pouquiño a lata, pero bueno, é pouca cousa. Así que imos ver.
Non sei se coñecedes este lugar, supoño que moitos sí. Non, Suso? Que sitio é este? É Meiraos. É Meiraos cas montañas de fondo, non? E bueno, pois sí, sabedes que tuven a sorte de, claro, que eu vivín en total 2 anos no Caurel, con todo o que iso implica. Coñecino en todo o seu esplendor, que en calquera das estacións Caurel ten, por suposto, o seu encanto, non? Bueno, pois aquí vai a miña homenaxe ao insigne Uxío Novoneira, pero dende o ponto de vista da botánica, non? O que el dixo en relación a árbores, a matogueiras e a plantas en xeral, non? Prado do val das Nela, abrairas da Orela, bidueiras novas, restras de edra polos freixos, covas dos carambelos de pedra. Moreda das Morodellas, nogueiras, freixos da Barxa, a boca do Couto, as augas e a devesa da Rogueira. Entón, esta foto da devesa da Rogueira fixena eu dende a pista que hai por riba de Moreda. O meu traballo, eu son farmacéutica, pero de vocación non son boticaria, aínda que veño dunha, son a terceira xeración de boticarios. O meu avó xa o era, o meu pai tamén, pero eu son máis ben de andar polo monte, da natureza, do campo aberto, aínda que agora sí traballo de boticaria, que está ben porque é un complemento á miña vocación, pero eu dixen, bueno, como que eu adoro por riba de todo é o mundo da investigación, pero da investigación do campo aberto, dixen, como podo misturar o mundo rural e as súas tradicións ca medicina? Pois facendo un traballo de etnobotánica e, concretamente, de etnomedicina. A través do que, en principio, ia ser unha tese de doutoramento, pero que sobre a marcha decidín que non, que sería un libro de divulgación pro público en xeral. Preferín porque polo medo de que poidera ficar perdido aí nun caixón da biblioteca da facultade, non? Penso que todo o público en xeral merece ter coñecimento da información tan extensa, tan maravillosa e tan chea de cariño que me deron, porque toda a poboación do Caurel, do extenso Caurel, porque tamén entrevistei no Incio, en Louzarela, en Louzara, quero decir, en Pedrafita, en Quiroga, pois aparte de todo que é isto, non? Entón, pois merece a pena dalo a coñecer nun sentido amplo para toda a xente. Por que elexín o Caurel? Por dúas razóns moi importantes. En primeiro lugar, pola riqueza botánica extraordinaria que ten esta terra, ata o punto de que prácticamente o 50% da flora total galega está representada aquí. E por outra banda, pola sabiduría popular absolutamente abraiante que aínda fica e que parece mentira que nestes tempos pois aínda a memoria da tradición, da cultura do Caurel está viva na memoria dos seus habitantes. Entón, decía, riqueza botánica extraordinaria por unha banda. Por qué? Bueno, aquí non me vou parar nisto, porque a temática de hoxe non vai por ese lado, simplemente decir que hai 3 factores principais que xogan a hora de que a riqueza botánica sea tan extraordinaria. Por unha banda, a situación xeográfica, o Caurel está aquí, recibindo a influencia do norte de Europa por unha banda e da España mediterránea por outra, que é confluindo aquí no medio.
Tamén hai razóns altitudinais, isto é unha montaña, con todo o que isto implica de diferenzas entre vales e montes, abas que reciben diferente tamén luz solar e tal, e en terceiro lugar tamén moi importante o chan, a composición do solo, que aínda que na súa maioría é tamén o chan é ácido como na maior parte de Galicia, pero tamén ten afloramentos calcáreos que supoñen unha vexetación moi particular. E o Concello, si xa nos restrinximos o Concello de Folgoso do Caurel, son 193 km cadrados divididos en 50 núcleos de poboación, 42 aldeas no Caurel Alto e 8 no Caurel Baixo. O último censo fala nada máis que de 1025 habitantes. Pero, bueno, xa sabemos o que acontece, non? E despois, entre os dous núcleos de poboación máis importante, que son Seoane e Folgoso, nada máis que hai 12 km por estrada. Pois ben, aquí atopamos a vexetación do norte de Europa. Se imos ao cumio da Devesa da Rogueira, veremos bidueiras, fallas e mesmo teixos. Mentras que se imos á zona de Folgoso e arredores, veremos vexetación da España chamada Mediterránea. Hai érbedos, tamén chamados albedros, que forman parte do escudo de Madrid, non? Hai sobreiras, non? A árbore que dá o corcho, hai lavanda, por exemplo, cousa que non, moitas aciñeiras, cousas que non atoparemos aquí no Caurel Alto, que si hai algunha zona de aciñeira, pero digamos que quedaron aí illadas, non? Dende hai millóns de anos. Despois, indo o meu estudo, o meu traballo, poño novela entre aspas, porque digamos que é como unha novela ensaio ou un ensaio novelado, nos que as protagonistas non son as plantas medicinais. Ollo, as protagonistas son as persoas, os habitantes do Caurel. E, aínda que evidentemente o fío conductor do libro é o catálogo, que tiven que dividir en 3 tomos porque un tomo non daba para tanto. O primeiro tomo, plantas herbáceas silvestres, o segundo tomo, árbores e matogueiras silvestres, e o terceiro tomo, plantas de todo tipo xa cultivadas e naturalizadas. Pois ben, ese é o fío conductor, pero digo, protagonistas, as persoas. Entón, reseñas dos informantes, curiosidades, anécdotas, lendas, testemunhas persoais, comentarios, reflexións meus nos 2 anos que eu vivín aquí e todo o que vin e escoitei, ritos, refráns, lendas, cancións, adiviñas, todo o que un poda imaginar, que fan que sexa unha referencia para todo o resto de Galicia e prácticamente eu me atrevería a decir tamén polo menos pro norte de España. Catálogo de remedios, como digo, bueno, dividido nese fío conductor de 3 partes, 200 remedios aplicados tanto a persoas como a animais, e tamén inclúe pois os nomes vernáculos, evidentemente, usos, partes utilizadas, modos de emprego, etnoecoloxía, advertencias, comentarios, curiosidades, ademais de todo o que dixen antes, non? Isto é a parte de fora dunha casiña de mercurín, por exemplo, que me chamou a atención por ser especialmente fermosa. Vemos o millo posto a secar por fora. Aquí hai unha muller tecendo a súa lá en Noceda. Estas son fotos miñas, quero decir, son fotos do meu arquivo, e isto tuven o honor e a sorte de vivilo eu. Como unha muller, a saída eu dunhas entrevistas, ali estaba sentada en Noceda tecendo a súa lá tranquilamente no fuso como se facía dende facía centos e centos de anos, non? Bueno, pois, que pasa? Que a tradición oral, que pasa se non se recolle?
que se perde, porque as persoas desaparecen e, se non se recolle por escrito, toda esta maravilla, toda esta riqueza tan extraordinaria pérdese, porque o normal é que os novos estén demasiado ocupados co móvil, ca tableta ou co ordenador, como para ocuparse das herbaxos que usaba a avoa para curar. Conste que a ese nivel hai de todo, Hai comentarios de avoas que me din: ai, a miña netiña adoraba que eu lle fixera, ou adora que eu lle faga as miñas herviñas para cando está maliña. E outras que, xa ven a maica caldeirada, bueno, tal. O sea, hai de todo, non? Como en botica, nunca mellor dito. Perdón. Bueno, e aquí temos o foco de atención a lareira, que é común aos ancares e o caurel, que, bueno, é o internet de antes. Era isto, o foco da comunicación. E cando, afortunadamente para eles, non tiñan televisión e moito menos non tiñan internet, reuníanse ao redor da lareira e, igual que a familia, os veciños, os que viñan de fora, os que viñan da feira de Quiroga ou de Pedrafita, e así se transmitían os coñecimentos, as anécdotas de pais a fillos, e así era como se transmitía todo, non? Bueno, do filandón xa se falou, porque tuvemos o honor de ter aquí a Xosé Luís Foxo, e tamén outra maneira espectacular de transmitir a cultura popular, e a laboura tan extraordinaria que fai o noso amigo Foxo. Entón, cando falo do catálogo do meu traballo, en liñas xerais, por unha banda, en modos de emprego e de aplicación, todos os que un poda imaginar, a parte da infusión ou o cocemento, os emplastos, chamados aquí plastóns, macerados, baños de asento, enxuagues, e o máis curioso, a tortilla ou ovo revolto característico do caurel. Aquí hai uns botiños que tiña unha amiga en Seceda, perfectamente clasificados, cada un co seu carteliño do que é cada unha, que o que fan normalmente é conservalo, recóllese a erva na época axeitada, e despois, se están en condicións que son axeitadas de temperatura e de luz, sin que lles ataquen os fungos nin os parásitos, poden aguantar perfectamente dun ano para outro. Partes utilizadas? Bueno, pois tanto de ervas, de árbores, de matos e os seus derivados, follas e polas, flores, raíces, froitos, cascas, líquidos, como pode ser o látex ou a savia. Cando falo de látex, falo do líquido amarelo da ceruda ou ceridoña, a savia que pode ser da bidueira. Hoxe en día aínda utilizan o tomiño, aquí chamado tomillo, igual que en castelán, como digestivo especialmente, o urego para o sistema respiratorio, as infusións, o romeu, ou a xarxa para cuestións da cavidade bucofaríngea, e a xanzá, que veremos despois, a raíña do caurel a este nivel, a planta panacea. Aquí temos unha foto que eu saquei nun alpendre de Parada, que tiña ali unha amiga miña a secar estes feixiños de que? Efectivamente, de tomillo. Que pasa? Que fora do caurel aquí dinme de todo. Lavanda, pois queiroa, carpanza, pero aquí no caurel, claro, temos o honor de ter aquí persoas do caurel que xa o identificaron inmediatamente, non? Tendo en conta que, digamos, a temática deste seminario, ímonos centrar nas crenzas ancestrais. Cantas crenzas ancestrais? Bueno, diso fala Suso moitísimo no seu libro e tamén nos ilustrou antes, non?
voume centrar na nogueira por ser unha árbore. Crenzas en torno á nogueira. Si tes algo de labor botado baixo da nogueira, non prospera nada. Non fai ningún páxaro niño nelas. Díxomo unha informante de Moreda. A nogueira recolle o iodo e quedas ti sin il. Nos sitios onde falta o iodo, hai o bocio. Si te deitas a dormir por baixo dunha nogueira, te levantas con dor de cabeza, cólleche o iodo, cousa que me contaron en Seoane. Dormindo así a esta sombra dunha nogueira, María das Hervas non se te ocurra dormir por baixo dunha nogueira. Dixéronmo así de veces. Bueno, eu en todo Caurel son María das Hervas, claro. Din que te levantas cos ollos hinchados, dolor de cabeza e que se te pos por baixo incluso o alcohol que ten faiche mal. Iso mo contaron tamén en Moreda. E despois a sombra é mala, colles manchas no pulmón, dor de cabella, ollos hinchados e incluso bocio. É que tamén me falaron de que a persoa ficaba como bébeda, non? Como borracha. Cousa que me contaron en Noceda. Que pasa? Que todas estas crenzas non saen así por arte de birloque que a xente inventa sin máis. Non. Teñen un fondo de verdade e un fondo de razón científica. Neste caso está moi claro. A nogueira ten, o tronco da nogueira, concretamente, concentra unhas sustancias astrinxentes chamadas taninos. Igual oíron falar dos taninos porque hai compoñentes farmacolóxicos que teñen taninos na súa composición cando se quere conseguir un efecto astrinxente. Que pasa? Cando chove, como o tronco ten tanino, a chuvia baixa polo tronco, lava eses taninos e caen no chan de maneira que poden, de algunha forma, esterilizalo. De feito, se nos fixamos, é verdade que por baixo da nogueira non medra moita cousa. É por esa razón. Os taninos poden facer que medre menos do que medraría se non houbera unha nogueira. Por outra banda, falan de iodo, falan de ollos hinchados, falan de bocio, que ten que ver efectivamente co iodo, porque conocerán, non supoño, conoceredes a sustancia chamada nogalina, que se saca precisamente do froito da nogueira, esa que lle chaman aquí badolo, esa casca verde de fora. A partir de aí fan a nogalina, que concentrada ten un aspecto moi escuro, prácticamente negro, un cheiro penetrante a iodo, e que se utilizou tradicionalmente para tinxir roupa, cabelo ou madeira, non? Efectivamente parece iodo. Non é iodo, non ten iodo, pero parece. Por iso os habitantes do Caurel, con toda a lóxica, comentáronme que a nogueira concentraba o iodo ata o punto de poder producir bocio nas persoas. Os encoutos. Dos encoutos fala tamén Suso no seu libro. Eu poño, por exemplo, o encouto da borruga. Esa especie de conxuros, para acabar cunha doenza determinada, non? Experimentaronno en Savane e curaron 3 ou 4 verrugas nunha man. Bueno, neste caso non é un conxuro, hai outros casos nos que a verruga si ten conxuros e que me contaron. Neste caso concreto non. Neste caso fala do efecto curativo da xesta, concretamente da xesta negral, non? Experimentaron en Savane e curaron 3 ou 4 verrugas nunha man. Cóllense 2 ramas de xesta negra e átanse cun nudo pola punta. Pásanse por riba da cabeza e tíranse para atrás. Os 3 días curan as borrugas. Tes que pensar que vas curar. E aí está o segredo, non?
Debe de ser que as maus reciben algunha sustancia da xesta, me contou unha muller de Seceda. Que pasa? Neste caso, a xesta sí ten outros usos medicinais, pero un deles non é ese. É cuestión de autosuxestión, porque non temos idea de ata que punto o corpo inflúe na mente e a mente inflúe no corpo. Se un está seguro de que este remedio vai ser efectivo, as verrugas as borrecas ou como lle chamen, espundias que lle chaman na miña terra, moitas veces saen por cuestións psicosomáticas, por cuestións de tipo igual nervioso, que a persoa nese momento está alterada por algunha razón e hai máis facilidade para que saian, non? Se a persoa se convence de que vai curar, efectivamente cura, non? Tamén en coutos nos animais, por exemplo, a vaca con mal de ollo. Collían 3 ou 5 canilliñas de sabugueiro, o ollo, de sabugueiro. Non servía outro. O sabugueiro, tamén chamado vieiteiro ou biouteiro, según o lugar de Galicia, ten connotacións máxicas de protección ou todo o contrario. Tamén hai lugares nos que din que o sabugueiro non é bo, pero de algunha maneira o sabugueiro nunca pasou desapercibido. Hai que quen di que vieiteiro ou biouteiro ven de San Bento ou de San Bieito, non? Entón ten unhas connotacións protectoras. Collían 3 ou 5 canilliñas de sabugueiro e decían: o que te embruxou, que te desembruxe. Embruxaronte 2, que te desembruxen 3. Señor San Pablo, Señor San Pedro e Señor San Andrés. Tiñan que cruzar as canilliñas do sabugueiro polo medio da espiña da vaca adiante, do rabo á cabeza, e de paso que se lles pasaba as canilliñas iban dicindo esas palabras. Iso foi o que me contaron en Moreda. Que pasa? Que aquí hai unha combinación moi interesante do mundo do que é a cristianización e o paganismo, non? O que é a época precristiana. Que pasa? Misturaron os dous mundos, colleron os dous mundos e os misturaron. O poder máxico do sabugueiro, aí estamos falando do poder máxico da terra, da natureza, misturado, combinado, e non reñido, senón combinado, ca cristianización, neste caso, Señor San Pablo, Señor San Pedro e Señor San Andrés. Bueno, todos oiríades falar do caso da paletilla caída, que según as zonas tamén lle chaman o estómago caído. Pois ben, non é común que, ademais de sanar de maneira, digamos, física, por un movimento que se fai ou por un esconxuro, non é moi común que acompañen iso co tratamento cunha planta medicinal. Pois ben, había unha sabia en Romeor que, ademais de curar o estómago caído ou a paletilla caída, que sí que a curaba mediante o esconxuro e ese movimento que conta aquí, pero ademais o tratamento había que completalo tomando a estrella mar, que lle chaman así por ter ese aspecto que parece unha estreliña no chan, en tortilla ou ovo revolto, non? Entón, o que me contaron en Millares, perto de Romeor, pro estómago ou paletilla caída, temos tomado a miña nai que en paz descanse eu. A ela baixáraselle o estómago, levábamola a Pedrafita, tiña todo no fondo da barriga, non había forma, a muller non curaba. Había unha en Romeor, a sabia de Romeor, que según me contaron, e a xente de toda a contorna, non só do Caurel, senón tamén de outros lugares, de León, de Asturias, a tratarse ca sabia de Romeor. Había unha en Romeor e fomos candaela.
agarroulle así, tiroulle un estalo, pimba para arriba. Sabedes o que fan os fisioterapeutas ou os quiroprácticos de agarrar por trás, dende as costas, agarran así e fan o estalo, non? Pois ben, ela o facía perfectamente, porque de feito é efectivo, como moitos de vos xa saberedes, non? E púxolle 2 parchos, un por trás e outro por diante. Os parchos eran, bueno, podían ser medicinais de igual da botica ou podían ser elaborados por ela tipo plastón, o que me contaron tamén con ervas como pode ser o capelexo, non? E con cuidadín de non agarrar pesos, a paletilla subiulle. E dicían que a estrella mar subía ao estómago. Un nadín de aceite nunha sartén, picábámola e un huevo e facíamos a tortilla. Combinaban a función do fisioterapeuta con, neste caso non, pero podía haber un conxuro, e ademais a planta medicinal. Tamén os fumazos, moi tradicionais, e que aínda hai lugares no Caurel nos que os fan. Collían un balde de latón, metían ramallos de loureiro, ben de loureiro, ben de chaveira ou dos dous misturados, e eses ramallos verdes prendíanlles lume. Había unha función que pasa que por baixo, igual que co ramo de San Xoán, por baixo había unha función máxica. Como conta tamén Suso, subxacía aí esa, digamos, esa connotación máxica protectora, non? Entón, o loureiro e a chaveira, como digo, xuntos ou por separado, ao prenderlles lume facían tal fume que lle chamaban fumazos, porque claro, estaban verdes e o loureiro arrecende, pero a chaveira ten un cheiro bastante desagradable cando arde, non? Entón, decían, escorrentaba os ratos, o trono e a bruxería. Facían fumazos en calquera época do ano? Non, non. Millor polo domingo de Ramos. Unha vez máis, combinamos a tradición cristiana ca época precristiana. E misturámolo, combinámolo de maneira que non están discutindo, senón que se complementan. Onde o facían? Nas portas das cuadras, non das cortes, nas portas das casas. Por unha banda había unha función de certa fumigación, concretamente pros ratos, porque ese cheiro da chaveira parece ser que non lles gusta aos ratos, non gustan dela, non? Pero xa cando viña o trono, ou cando viña o trono, evidentemente era en calquera época do ano, pero máis ben contra a bruxería, máis ben no domingo de Ramos, porque era máis efectivo. E xa para terminar, non podo deixar de falar da raíña do Caurel a nivel medicinal, a xanzá, a planta panacea por antonomasia no Caurel, que nos altos aínda perdura, e millor os que o saben prefiren non decir onde está con moi bon criterio, porque xa queda moi pouquiña, cada vez menos, así de forma silvestre, non? Era a raíz, era o que aínda pode ser nalgún caso. De feito, rara é a casa do Caurel que non conserve un tarriño de cristal cun cachiño de raíz de xanzá. Facíanse e aínda se fan cocementos con ela. Para que? Para todo, para todo. Enxuagues pro dor de moas ou de gorxa, tomala un chupito a noite para baixar a tensión, para a circulación, para baixar o azúcar, para a tensión xa o dixen, feridas, mazados, botala por fora a auga de lavando con iso. Que rechiña, boa paciencia que tuveron, pobriñas. Feridas, mazados, tamén adelgazante, tensión alta, febre, pulmonía, dor de moas e todo o que un poda imaginar.
pero concretamente para baixar a tensión, ollo, solo 7 ou 9 días seguidos, números máxicos, sempre impares, nunca pares, 3, 5, 7, 9, nunca números pares. Iso é algo que se perde na noite dos tempos. Entón, o chupito da auga de cocer a xanzá, 7 ou como moito 9 días seguidos á noite, un chupito pequerrechiño para baixar a tensión. Sempre me din, ollo, non se pode abusar porque debilita moito. A conclusión a que eu cheguei por todo o que me contaron nese sentido é que se se abusa da xanzá pode acabar cos glóbulos vermellos, pode acabar producindo anemia ferropénica se abusamos dela, non? É dicir, a xanzá por dentro, por vía oral, por fora, aplicación tópica e, ademais, enxuagues. De todo, planta panacea. Os libros din que aperitiva, que significa aperitiva? Que abre o apetito. Bueno, o que nos chamamos bitter, pronunciado bitter en inglés, bitter non significa outra cousa máis que amargo, non? Bueno, pois as cousas amargas abren o apetito. Bueno, pois amarga, os que sodes do Caurel sabedes ata que punto é amarga a xanzá. Que non sabedes ata que punto, porque, según din os botánicos, non hai sustancias na natureza tan amargas como as que ten a xanzá na súa composición. O sea que tedes toda a razón do mundo cando decides, mira María, amarga que a torza o demo, porque non hai Dios que a tome. Agora, quen aguanta, cura, según me contan sempre, non? Digestiva pola mesma razón, porque é amarga, tamén contribúe a iso, onde hai a máis de 1200 metros, concretamente aquí no Caurel, en claros de matogueiras de genista florida, que é o que aquí chaman piorno, en teoría. Despois ides ali, e o máis, vamos, o normal é que non apareza, non? Distribución entre Galicia, Asturias e León. Esta, concretamente, a que ten esta flor laranxa, porque despois está esta Genciana lútea subespecie aurantiaca, pero despois está Genciana lútea subespecie lútea, que hai moita no norte de Europa, pero ten a flor marela, xa non a ten laranxa, xa non a ten laranxa. Entón, esta únicamente silvestre só se pode atopar en todo o mundo entre Galicia, Asturias e León. Que pasa? Que durante moitos anos abusouse, me decían que viñan de fora do Caurel e que sacaban as raíces a sacos. Que pasa? Que se ti colles unha canilliña, unha flor, non pasa nada, pero se arramplas cas raíces, ese é o problema, non? Bueno, pois ata aquí.